a un novo directo, unha conversa, a primeira conversa da Lobeira en Twitch. Era hora, era hora, era hora, Pilar. Era hora. Era hora. Hoxe traio vos a profa, a Pilar Ponte a profa, unha medalla da cultura de Galicia. Como pon na Wikipedia, non sei que o editou, despois preguntareite. Pon profe de galego, activista da lingua e medalla da cultura galega. Fai fincapé niso. Medalla non. E pon máis cosas. Bueno, o premio. Bueno, é unha medalla tamén. Primeiro de nada, e por non bueno, isto é un fito histórico na Lobeira Today, porque é a primeira conversa da Lobeira en Twitch, con este formato de conversa da Lobeira, porque conversas na Lobeira tivemos máis, pero con Patiño todo cada quincena, ¿no? Pero esta é a primeira conversa da Lobeira en Twitch. Entón, por non perder a historia, ¿no? Chícharos sí ou non? Espera, antes de nada. A ver, xa que estou aquí, ademais tiñai moitas ganas de estarme en Twitch, pero non unha calde miña, entón, venme moi ben. Primeiro, saúdos a Lucía, porque eu son moi solidaria coa xente sufridora das persoas que teñen paixóns. Entón, Lucía, eu se menseño a parte sufridora aquí neste tándem. Sí, sí, sí. Por suposto, Alina e Pepa, a me que son bueno, maratón. Sí. Por favor, y teño aí dúas peludas aí moi chachis. Hai que saudar a Lina e Pepa. Sí, sí, sí. E agora, saudada a familia, xa sí. Non me gustan os chícharos. Non che gustan os chícharos. Non me gustan que, os chícharos. De ninguna maneira. Bueno, a ver, se os teño que tomar, tomamos. O sea, non eres dos radicais que apartan os chícharos no prato. No. Moi boas tardes a Miguel Fieiro, que estaba por aquí. Ai, hola, Miguel. Vai ir entrando xente, que seguramente conforme vayamos avanzando vai entrando máis. O mellor non vos saúdo aos que vaiades entrando, pero teño vos presente. Estou lendo o chat e se queredes deixar alguna pregunta para a profa, non tedes máis que facela e xa está. Entón, dito o dos chícharos, que a recurrente de todas as conversas da Lobeira, que me lembrei, non tiña preparada a resposta, que me lembrei todas as conversas nas que me lembrei de preguntalo, tampouco preguntei en todas. Praia ou montaña, Pilar? Eu sempre o mar. Eu teño que ter presente o mar sempre. Sí, sempre. Sí. Eu son de mar. Pasouche algunha vez o que me pasou a min? Eu cando fun destinado para Países Baixos, pouco despois de chegar Lucía, tiven a que levar ao aeroporto porque nacía a nosa primeira sobrinha. E claro, Lucía quería estar no parto da súa irmá, pois como non, no? Quería ir palá e tal. E fun a levar pois a Schiphol, que é o aeroporto de Ámsterdam. E pasoume unha cousa, porque despois de ir a Schiphol dixen eu, pois vou voltar, en vez de o que lle chamo eu sempre voltar pola volta, no? Que sí. Pois voltei facendo unha turné pola Haya e todo por aí, no? Para ver o mar, no? Para ver ese mar que eu lembraba de do 98 cando estivera no barco en Ámsterdam e tal. E pasoume unha cousa moi curiosa, date conta que levaba pois daquela xa 2 anos e medio destinado aquí en Madrid e fora de Madrid para os Países Baixos. E pasoume unha cousa que me emocionei cando cheguei e mirei o mar. Pasouche algunha vez iso? Mira, eu o primeiro despois de quitar as oposicións, normalmente a xente o ano seguinte traballa na casa, non? Iso é o normal. O normal ata que me tocou a min. Saen os destinos e chámame unha amiga e dime, mira, Pilar, que saíron os destinos. E me dice, ah, sí, contame. Nada, eu pensando, Coruño, Oleiros, Carballo, e dime, o barco de Valdeorras. Meca. E nos como traíamos así sempre moita coña, que si o barco, que si a mezquita, cosas desas, e pensaba que era unha broma. E non, foi certo. Miña prima tiña un trauma con Agudiña. Decía, Agudiña non, claro, por favor, claro. Agudiña non. Que son así os destinos míticos, non? Entón, sí que tive a oportunidade de botar de menos o mar. É certo que descubrín, a ver, eu coñecía xa o interior, pero con outro tipo de vivencias, non? Sí que descubrín o barco, que é unha localidade que ten moitísimo que ofrecer. Para min foi un sorpresón, pero a nivel mar, leveino moi mal. Moi, moi mal.
Tardei meses en habituarme, por un lado ao mar, pero logo feito de ter horizonte, un horizonte afastado, ¿no? De poder mirar o longe. Sí. Sí, sí que notei moitísimo. A min, nese aspecto, dame moita carraxe, porque vin moito mundo por cousas do traballo, pero sen embargo, mira, xa está aí a Eva. Está Eva por aí. Bueno. Pero dame moita rabia cando te das conta do pouco que coñeces Galiza, que te pos a andar por Galiza e vas con esa cara de e dis, jo, que pampos somos, témolo ao lado e ímolo deixando e vamos antes a Punta Cana ou a Nova York que ir a ver, eu que sei, pois o nacemento do Miño ou as, bueno, os Canos do Sil non, que xa son máis turísticos, non, pero non che dá rabia iso a veces? Mira, descubrir sitios que, claro, que diste, buah. Agora vou dicir unha frase que quitada de contexto vai ser menuda burra. Gravade, agora face do clip agora. Pero o confinamento, é dicir, a pandemia, a ese nivel veu moi ben. Sí, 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 sí. Ben, porque hai moitísimas persoas que non sabían ter unha fin de semana, unha ponte, unha Semana Santa, na casa, Nadal, sen sair fora de Galicia. No, ou sen sair da casa, ou sen sair da casa. Ou sen sair da casa, ou sen sair da casa. E os confinamentos territoriais axudaron moitísimo a que moita xente se sitúe e diga, bueno, pois como non podo sair, a ver que teño por aquí para ver. E grazas a iso, hai moita xente que está coñecendo a Galicia que antes non a coñecería. Sí, puxo en valor. O confinamento perimetral puxo en valor os concellos. Pois sí, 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 e puxo en valor o interior. Puxo entón, tamén moito en valor o interior. Estamos nos ido moito polas ramas, sempre pasa o mesmo, chico. Cando iso, cando damos Aleria é o que ten. Cando damos dous con boa Aleria, sempre se vai a cousa polas ramas. Porque aínda non che fixen a terceira pregunta, que é poboación pequena ou cidade. Vale, e aí, menos mal que hoxe non me dixeches aldea, porque esta tiña xa preparada. Aldea ou cidade? Porque que me dame moita rabia dicir pobo, porque pobo non é o que a xente non pensa é. Que é pobo. Non é. E poboa é a comunidade de persoas. Claro, e poboación cóstame un horrores dicilo. Entón, un truco. A ver, dime, truco, Fran, porfa, mira. Vila. A ver, mira, esto viña de nós, Rosiane e Maiseu, durante anos, bueno, dedicámonos ás traducións. Bueno, linda sé que eu xa me dediquei a outras cousas. E había unha, estábamos traducindo un libro de texto de sociais e o tema era como era? Pueblo o ciudad. El pueblo e la ciudad. Entón, decía, bueno, sí, está che ben, pero eso está ben para Palencia, eso estará ben para Valladolid, pero que aquí a maioría da xente, moi ben, vive en aldeas, pero vive en vilas, e as vilas non son nin aldeas, nin cidades. Entón, claro, ti non podes estruturar un tema de sociais dicindo aldea ou cidade. E digo xa ademais, porque debías de preguntar o da aldea, vila ou cidade, porque eu precisamente voto pola vila. Pola intermedia. Nin cidade, nin claro, nin pedanía, por dicilo así. E agora voume ganar a inimizade de todos os meus veciños. Por iso vivo en Ribeira, ainda que todos sabemos que é unha cidade centenaria. Dende a miña perspectiva é unha vila grande, que para min é o tamaño ideal de poboación. Di aquí fan na profa que se lle podes mandar un saúdo a que é fan teu. Fan a profa, pues, eu mando o saúdo a quen sexa. Por suposto, fan a profa, faime moita ilusión, pon o teu nome así para, oi, Leti da Taberna, por favor. Sí, di que é moi interesante, dixo que pode ser. Isto vai ser horrible. Ben, mira, por favor, deixame saudar a Leti. Saúda, por favor. Son super, super seguidora de Leti da Taberna. Para min, mira, teño che que dicir que moitos días
entre ti e Eva me alegrará de su día. De verdad, es que sí, ¿eh? Sí, sí, sí. Temos sí, sí. Ahí, temos ahí dos potencias mundiales. Dos... Leti, Eva data... digo, Leti da taberna, Eva... Dos puntais temos ahí. Sí. Iba a dicir, porque tiña aquí anotado cousas. Oye, tres apuntamentos... Que apunto porque a miña memoria é moi pobre. Si que me coñeza sabe que a miña memoria é moi pobre, entón teño que apuntar. Tiña apuntado que sempre que comezo unha conversa, comezo pois un pouco ignorante da cuestión, da que non me gusta documentarme a fondo, porque gústame, claro, gústame que a conversa me sorprenda, pero que neste caso ata me dá medo porque pode sair aquí de todo, porque vin moitísimo material intentando facer unhas cantas preguntas e tal, vin que había moitísimos vídeos pero non quixen ver ningún, había moitas entrevistas a Pilar Ponte, sí. Moita cousa da Galega, do Zigzag Diario, de tal, de todas estas cousas. Entón, non me quixen documentar moito máis porque dixen... Que así me pose menos apretos. Claro. Entón, unha das primeiras preguntas que me xurde a min, así, básica, é por que a folla de carballo nas túas redes? Pois mira, pois é unha historia moi, moi bonita e moi sentimental. É unha historia máis moi íntima. Como afinei aí, daste conta, Non puides ir máis. Pois de verdade que sí, non? Conta. Vou contar. A ver, eu quedei orfa de pai con 7 anos, vale? Uh-huh. Eu tiña unha avoa que, como moitas avoas neste país, foi emigrante, nos chamábamos de avoa de Inglaterra. Porque claro, viña cada verán, entón, unha avoa coa que tes unha relación que é extraña, porque non é como a avoa da casa ou da aquí coa que viviches ao longo da tua vida, pero é unha familiar, non? Bueno, caso que cando morre a nai de meu pai, pois deixoume uns cartos. Ninguén pensei que me deixou un fortunón, pero bueno, deixoume uns cartos. Eu quería ter un recordo. Quería ter un recordo, non? Sí. Un recordo que fose de, como un recordo da familia de meu pai. E con eses cartos, con parte deses cartos, comprei un cadro de Peteiro. Sí. Un pintor coruñés que morreu, bueno, non hai moitos anos. E nese cadro, un dos motivos que aparece é esa folla de carballo. Ah. Así que mira a ti como acertaches. Mira pa aí, Jo, pues, é bonita a historia, é bonita, ves? Fixen ben poñer esta pregunta. Parecíame un pouco básica, pero a veces as preguntas máis básicas son as que máis tiran unha historia chula. Cando te descubriche como amante da lingua galega? Porque teño entendido que eras neofalante. O sea, que eras castelafalante. Que eres neofalante, que falabas castelán. Sí. Eu falei castelán ata empezar cou. Entón, ata empezar cou eu falaba castelán. E foi unha historia así un poquinho curiosa tamén. A ver, eu estudaba porque en esto dos cambios de lingua sempre aconsello facelo ao revés de como fixen eu. Porque eu comecei polo máis coñecido, que é a casa, é xusto por onde non se debe comezar. É dicir, o máis fácil é ir comezando por aquelas persoas coas que non ten relacións afectivas. Entón, cando eu estaba en terceiro de bacharelato, terceiro de Buda, aquela que lle chamaban, pois eu medio intentara, pero bueno, me caían, se burlaban de min, aquelo non era, era imposible. Entón, o ano seguinte, eu cambiaba de centro educativo e viña para un instituto para a Coruña. Entón, dixen eu, esta é a miña, vou para o instituto, non me vai coñecer ninguén, chego falando en galego e incauto. Ninguén se vai dar conta de que eu non falaba galego. Claro. Todo, sí, tiña anotado, ves? Tiña anotado unha frase que xa iba a comentar mañá tamén a Eva, que era, a ver, apunteina por aquí, espera, porque viña máis tarde, pero vou xa dicir, escoitei outro día nunha serie falar da arrogancia da ignorancia.
Pois sí. E é iso, verdade? Case, case. Entón, eu pensaba, dixen, nada, señal, eu vou chegar ao instituto, non me coñece ninguén, eu chego falando o meu galego, que era de sair correndo, e todo, perfecto, perfecto. Sí, sí. Total, que aquel ano, nos institutos da Coruña, non se abriu matrícula para a COU. Iso que significou? Que todas as miñas compañeiras de terceiro de BUM acabaron no mesmo instituto que a min. Co cal, toda a miña estrategia de descoñecida foi por terra. Pero eu aí sí que o tiña moi claro e fun para adiante con todas as consecuencias. E como foi? Como foi ese cambio? Difícil. Sí. Difícil, moi difícil. A ver, o que pasa é que eu teño un carácter forte, eu son moi... teño moito carácter para así, para as cousas cando as teño moi claras, non? Somos, hai xente que somos fortes de ajuandar, de xa meternos con nós mesmos para que outros non se metan. Se eu tivese pouco carácter, non me, as circunstancias non me terían deixado cambiar. Por iso eu creo, por iso digo que é moi moi importante crear espazos nos que a xente se sinta cómoda comezando a falar. Todos comezamos a falar mal unha lingua. Dende logo. O que pasa é que os bebés non se lle están en conta, pero todos comezamos a falar mal as linguas cando comezamos a falalas. Por iso é moi importante crear espazos cómodos, espazos nos que as persoas que se animen a dar ese paso se sintan apoiadas en vez de sentir ao revés un boicot. Non sei se o contei algunha vez, nunha viaxe que chegamos a Sydney co barco, en Perth, que é a cidade máis oeste de Australia, ensinamos o barco á xente, non? A xente, wow, un barco español, 149 anos había que non ía un barco militar español a Australia. Foi cando Navantia lle quería Foi cando Navantia lle quería vender o modelo das F-100 a Australia tal. Bueno, que ao final conseguímolo, vendímoslo. Pois estaba eu ali, que me tocou de guardia, e estaba ensinando o barco ali de blanco, ali tal, now you can see, bla bla bla, no, en inglés tal, e nesto refírome a un mariñeiro que tiña ali ao lado e digo, and now she will show you the ship, e dime unha señora maior, he is not she, he is a boy. Dime, él non é ela. Él é un rapaz. E dixen eu, manda truco. Dixen eu, I know, ma'am. Sorry. Sei, no señora, perdone. Pero claro, hai veces que estás moi enfrascado e sí que é certo, cando empezas a falar unha lingua é moi mal, non empezas ben, pero hai que botarlle cara e tirar pa diante, ¿no? Adiántovos xa os que estades polo chat, que podedes ir deixando as vosas preguntas, como a deixou Xosé Rodríguez, ou como deixou antes, si, sí, outra que deixou Xosé Rodríguez, xa deixou. Hola, Xosé, traballo neste momento en Moíes da Pobra do Caramiñal. Ah, vale, mira, si xa respondes, cojonudo. Sí, xa queda respondido. Porque teño, eu vou nas ir apuntando e vou xas facer o final, si non queres ir mirando o chat e tal. No, si non. Entón, xa que lle fixemos, contestamos a unha, imos de contestar as dúas. Claro, a outra era que era o que máis te gusta do teu traballo. Mira, o que máis me gusta do meu traballo é traballar con alumno, co alumnado. Iso é o que máis me gusta do meu traballo. Teño a sorte de traballar no que me gusta. E teño un traballo que é maravilloso se che gusta. Iso é o que máis me gusta. E logo gustame a materia que dou. Pero dando calquera materia, a mí me gusta mesmo o traballo. Pero agora imos á pregunta que che fixen antes. Porque eu pregunteiche, como te descubriche como amante da lingua galega? Xa me explicache como pasache de ser castelán falante a galego falante, pero como te descubriche amante? Como decidiche, dixache, voume pasar o galego e é máis, vou estudiar en relación coa lingua? Para min influiu moito o profesorado. Influíu moito o profesorado, e concretamente unha profesora que é amiga miña, que se chama Ángeles Lesta, porque me descubriu que o galego, que era un legado ao que eu renunciara, é dicir, ao que eu non tivera dereito até ese momento, non? É como eu son moi de levar a contraria,
Entón pareceume como unha de xustiza, pareceume de xustiza recuperar o que era meu. Eu sempre digo, se a unha persoa lle rouba unha casa, a unha familiar lle rouban a súa casa. Por moitos anos que pasen, por moitos séculos que pasen, esa casa segue sendo roubada e segue sendo a súa casa. Entón, eu considerei que debía recuperar esa casa que non tivera. Uh-huh. É dicir, tomáchelo como un reto, non si? Sí, sí, sí. É como unha reivindicación, como unha reivindicación. É unha dúbida que me xurde a min, vale? Porque xa que estamos co digo cho eu agora. Magnífico programa onde os axe. Sí, sí, por suposto. Foi unha ideaza que tiveron aí o tema do digo cho eu, pero brutal. Mestra... Tiveron unha participación... Espera, inciso. Tiveron unha participación nos 21 días co galego deste ano increíble. Sí, por suposto. Pero que iso é de valorar, porque se hai proxectos que tenden cara ao mesmo lado, por que non ese tipo de colaboracións? Por que non un facer fincapé noutros, non? É dicir, eu estou moi agradecida porque participasen. Sí. A súa participación foi un exitazo. Eu son moi moi fan, é unha iniciativa que oxalá siga moi para diante, creo que aínda ten moito máis que dar. E que apoio totalmente. Además, Esther é moi crack. E que temos aí unha comunicadora. Comunicadora. Eu sempre digo que non nos la leven. No. Pero a pregunta, mestra ou profesora? Pois mira, a ver. Esta pregunta se lla fixen a Jasper, conste, pero máis preguntas desde o punto de vista lingüístico ou desde o punto de vista de que me gustaría. No, lingüístico e que che gustaría, responde máis dúas. A ver, imos ver. Normalmente utilízase mestre-mestra para xente que fai maxisterio, para xente que estuda maxisterio. E profesor, profesora é o xenérico. Ajá. Agora, ao mellor na vida, que mellor que lle chamen mestra a unha? Ser mestra de calquera cousa, aínda que non te dediques ao ensino, é o mellor, non? Sí, sí, sí. Entón, eu este, moléstame moito esta xente que di, ai non, a min que me chame un profesor. E, bah, a ver. Non. Sí, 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 sí. Dende o momento en que claro, polo que dís, ¿no? Dende o momento en que decides cambiar o galego, xa tiñas algo claro que querías ensinar. Non. Non? Non. Entón, como foi iso? A ver, eu toda a vida quixen ser abogada. Que dís? É que eu son... Sí, sí, eu son moi de... Víame... A ver, encantame as series de xuices, de xuices... Entón, en algún momento sería sindicalista, ou? Eu ia... Nunca fui sindicalista. Non. Eu, ao máximo que fun representante do alumnado na carreira, que fun representante dos CAF, pero non, nunca fun sindicalista. Pero eu quería facer dereito, porque sí, eu era das que vía os debates de sobre o Estado da Nación, no, cando os votaban na tele, me papaba aí horas e horas, vendo, o que sei, Alfonso Guerra, Felipe González, Adolfo Suárez, eu papaba todas esas cousas. Eu tiña moi claro que ia ser abogada, ata que chegou o momento de decidir. Ajá. Entón, nese curso, en segundo de BAC, tiven tamén unhas profes moi boas no Instituto de Galego e de Literatura Galega. Uh-huh. Entón aí foi cando me cambiou o chip e cambiei a carreira. De feito, a nivel familiar non foi ninguna alegría, porque eu son a primeira universitaria na miña familia. Pasou como o chiste do obispo, ¿no? O de unha abogada, pues digamos que gustaba máis que unha profesora. O de ademais despois ser profesora de galego, eso foi outro cantar ademais que veo despois. Claro, digo, pasouche como o anai do neno, ¿no? No chiste que entrou un cura e dixo, "É que, e usted que?" E dixo, "Eu son cura, ni niño." E dixo, "É que manda nos curas?" Dixo, "Nos curas manda o papa." E dixo o neno, "Mamá, pois eu quero ser papa." E na seguinte parada baixou o cura e subiu un parajoeiro. E dixo, "Oh,
e este señor que fai? E dixo, pois eu fago paraugas, meu neno. E dixo, mamá, pois xa non quero ser papa, quero ser paragüeiro. E dixo, ala vai, pasou a nai de ser a nai do papa a ser a nai dun paragüeiro. Xa que igual. Sí, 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 sí. Pois entón, o tema, e está un pouquiño xa... está un pouquiño xa respostada, pero unha pregunta que nos facía Andrea de Na Estrada en Galego, que me mandou unhas cantas preguntas para ti, foi que é para ti ser docente de galego? E con isto respondemos xa a Xoxé Rodríguez, que preguntaba que asinaturas ensinas. A ver, bueno, Andrea, claro, un saúdo a Andrea, nosa querida Andrea, que en Aulas Galegas leva aí a sección de gastronomía. E que está facendo moi bo traballo aí na Estrada con esa iniciativa. A ver, a cousa que era para min ser profesora de galego, ¿no? Ser docente de galego, ela dixo docente. Ben, vaya por diante que a min me gusta ser profesora. Agora, ademais de ser profesora, gústame ser profesora de galego. E para min, ser profesora de galego non pode ser igual a ser profesora de calquera outra materia. Hai persoas que din, como que non, a ver, eu podo ser profesor de galego como son profesor de calquera outra cousa. Non, non. Para, desde a miña perspectiva, non. É dicir, ensinando calquera cousa, sí. Por qué? A ver, ensinando calquera cousa, é importante que ti ames o que faz. É importante que ti teñas paixón polo que faz. Sí. Pero se ti estás ensinando unha lingua que non está normalizada no seu territorio, o teu valor á sociedade é facer que a xente aprenda esa lingua e aprenda a querer esa lingua e a súa cultura. Por iso non pode ser que un profe de galego saia pola porta e se poña a falar en castelán. Claro. Está en algunha lei que non o poida facer? Non. Non. Agora, está na ética. Sí. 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 É como se eu salgo do chollo e vou queimando bandeiras. Efectivamente. Sí. Pero o tema, isto xa o falamos recurrentemente, ademais, Eva Patiño Maseu, e recurrentemente nas conversas da Lobeira moitas veces, que a xente non remata a entender, e aí chegamos ao que quería decir da arrogancia, da ignorancia, ¿no? Vou interromper. É máis. É que claro, este tema. No, dalle. É máis. Vamos ver. E agora vou minimizar coa parte da profesión que é nova, que ten de 30 para baixo. Ou de 40 para baixo, case máis que atrevería a dizer. Vale, non me colle, bien, perfecto. Houve un momento Tíralle. En que no profesorado de galego o normal era que o profesorado de galego defendese o galego. Ensinaba galego e defendía o galego. E agora hai moito profesor de galego que simplemente ensina galego. E iso non pode ser. É dicir, ten que haber unha militancia pola lingua. E non estou falando dunha militancia ideolóxica, nin dunha militancia política. Non dunha militancia pola lingua. Un compromiso por falala o máis que se poda e todo o rollo, non? Senón é unha vividora do galego. E non xa hai cousa peor que ser vividora dunha lingua que non defende. Bueno, pero cantos vividores hai do galego? Bueno, e vividoras. Que cada vez menos. Pero sí, pero nos medios e todo por aí, cantas vividoras e vividores hai. Bueno. Eso tocaremoslo despois, se acaso. É moi importante que a xente, eu animo, desde logo, eu animo a xente a que faga filoloxía, animo a xente a que faga filoloxía galega, a que ensine o galego, pero animo tamén a todo o mundo, non só, aínda que non sexas profesor ou profesora, a que sexas militante da lingua. É moi importante que todo o mundo se identifique co galego. É dicir, é moi importante que porque moita xente que non, por exemplo, que non fai o cambio por unha cuestión ideolóxica. Sí, de feito, aí está a miña historia.
porque ten unha ideoloxía que non se identifica o mellor coa ideoloxía de outras persoas que sí que cambian. É dicir, o galego, para min, a lingua ten que estar por riba de calquera cor política. Dende logo, pero calquera símbolo, xa seña, é que non sei, pero é o mesmo que o mesmo criticable é politizar a lingua galega como ai, hablas gallego, eres nacionalista, como dicir que porque levas unha bandeiriña de España nun polo, xa eres de Vox. Sabes, pareceme igual de idiota, pero é simplista. O que temos que reivindicar é a utilización da lingua por toda a poboación. Sí. Por toda a poboación. E iso é moi importante. Ou polo menos que se dé a posibilidade a quen queira usala de usala. Que non pasen as típicas cousas como me pasou a min aí atrás, que chamei a Movistar, atenderonme en galego, pero cando foi para solucionar unha avería pasáronme xa a castelán. En adelante va a ser usted atendido en castellano e a tomar polo cu. Pero iso é algo que se chama valor económico da lingua. Vamos ver. Eu recordo hai uns anos cando daquela estábamos con Telefónica. Ti podías chamar a atención telefónica e escoller galego ou castelán. Sí. E había moitos galegos que escollían castelán. E cando despois eliminaron moitos postos de traballo para externalizalos, sí, de súpeto a xente se acordou de que era importante que nos atendesen desde aquí. Ben, pois señoras, señores, se vostedes escollesen que os atendesen en galego, eses postos de traballo nunca terían sido destruídos. Por qué? Porque a lingua, sí, tamén ten un valor económico. E moitas veces a xente non se dá conta do valor económico que ten a lingua. Sí. Do valor económico que ten para os galegos. Digo, fiando co que chía dicir antes. No, para nada, por favor. Fiando co que chía dicir antes, que teño falado moito nas conversas da Lobeira, que ao final da mada lingua ven a cultura. Porque eu teño que dicir, e xa o dixen moitas veces, dixeno con Eva, dixeno con moita xente, que eu comecei a coñecer moitas cousas do eido cultural galego grazas a comezar a falar o galego. E eu era galego, non me consideraba asturiano nin cántabro, eu era galego, pero non estaba nesa onda. É que, imos ver, ti, vivindo en castelán en Galicia, non vives a cultura galega como si vives falando galego en Galicia. No, é que non chega a ti, non, que tes outra frecuencia de recepción. É que efectivamente, tes outra frecuencia de recepción. Sí, aí está, esa é a frase. Cando ti cambias de lingua, primeiro, cambia tamén en como a xente se relaciona contigo. En moitos casos para mellor, en algúns casos para peor. Convérteste tamén no que dicía Eira nunha charla do Cotenol, coido que foi, o de ser motor da lingua, no? Que moitas veces, claro, ti eres o que propicia ese cambio, claro, o galego. A mí hai moita xente agora que me fala en galego porque eu lle falo en galego. Se eu lle falara en castelán, seguíanme falando en castelán. É o efecto multiplicador. É o efecto multiplicador. Mira, iso nas titorías cos máis pais vese. Levo moitos anos vendo. Dinos aquí Leti da Taberna, que ela ten unha loita interior para desterrar os castelanismos. E dille Miguel Fieiro que el non é capaz. A ver, bueno, eso é outro. A ver, esa é outro. Vai primeiro co que ibas. Todo os castelanismos, eso danos para unha conversa. Vai primeiro co que ibas. Porque mira, cando foi unha conversa que tiveran como se chama? As tanxugueiras, nunha conversa aquí no Twitch que tiveran sobre a xente que as corresía e todo iso. Iso non o podemos tocar así, porque iso dá para moito, porque iso é algo que lle está restando tempo e enerxía a xente que estaba falando en galego para contestarlle a 4 gatos. Bueno, a ver, a min pasáronme moitas cousas destas, pero imos co das titorías, que me estabas dicindo que se notaban as titorías. As titorías é moi normal. Entran o millón dos pais falando en castelán. Teño apuntado aquí, espera. Titorías. Sí. Entran os pais falando en castelán e ti falas en galego.
e seguen falando en castelán, e ti segues falando en galego. Bueno, sí. A partir da terceira en o terceiro intercambio, sí, xa empeza algún a caer. E ao final acaban caendo os dous. Ou se unha persoa que está lá falante acaba che dicindo, sen que ti lle digas nada, ai mira, perdona, non te hablo en gallego. Yo, no, no, cada un fala no que quere. Pero quero dicir, o efecto de que ti te manteñas fai que a outra persoa realmente volva a unha lingua na que en moitos casos fala mellor, pero que como está na, na titoría, pois non fala en galego. Entón esa xente que di, no, é que eu falo segundo me falan. Depende. Unha cosa é a túa vida privada e outra cosa é a túa vida como traballador público. Porque ti como traballador público tes tamén unha tarefa normalizadora. E a prova é que se ti te mantés, esa xente sí que falaba en galego. Agora, se ti, en canto che din buenos días, lle dis buenos días, esa xente xa che vai falar en castelán sempre. Claro, obviamente. Entón, o tema de en que lingua fala a xente tamén. Aí, eu non son estudosa, pero hai moitos estudosos que teñen aí moitos. Aí a USC que faga un estudo rapidiño, que faga un mapa destes que fan chulis. A USC ou a UDC ou a UCLA. Sí, sí, a que sexa. Eu son da primeira promoción da Universidade da Coruña. Entón, teño que tamén poñer un poquinho un valor de la Coru. Non, da Coruña. Escoite, para Eva. Iba a decir, eu escoitei lle chamar la Coru. E vamos para la Coru. Na Coru tamén se fala en galego. Comentábache, digo, sí. Coméntoche que a frase que che dixen antes, no, da arrogancia da ignorancia, eu vivina nas miñas propias carnes, porque cando eu comezo coa lista da Lobeira, eu comezo a darme conta do ignorante que era do mundo youtubeiro. Cando eu comezo a recopilar canles, no? Cando me propoño a facer a lista, eu empezo a propoñermo en marzo ou así, e fixen, bueno, bucei, porque ai, Fran, aquí teño que facer un inciso, porque isto tiña para o final, pero como quitaches o tema, eu, para que o ve en directo e para que o vexe algún día, vamos ver, hai que valorar moito, no, e agora isto vai en serio. É moi, moi de valorar o traballo que Fran está facendo pola comunidade youtubeira. É dicir, a nivel, dende a miña perspectiva, a nivel YouTube, un acerto enorme, eu creo que foi dos grandes acertos da Cotenol, foi a actividade dos youtubeiros. Iso quitou, serviu por primeira vez na historia para ver que canles, quen éramos. Sí, pero aínda así non chegou nin sequera a toda a xente que hai, Espera, que non. Pero o que ti estás facendo con estas listas, coas listas, que logo eso ten que medrar, porque iso ten que medrar sí ou sí. Está medrando. Bueno, e agora está aí agora .gal, que eso xa nos vai dar moita vida, non? Pero sí que é certo que a mí me gustaría de verdade agradecerche publicamente o traballo que estás facendo por toda a comunidade de creadores de vídeos no YouTube. Porque eu, grazas ás túas listas, estou coñecendo moitas canles que senón non daría con elas. Eso é o que intentaba eu. De crear comunidade. É un traballo, porque eu que estou moi acostumada a meterme moitos proxectos, as cousas son moi bonitas, velas desde fora, pero logo algo así leva moitas horas de traballo. Dá algunha menos. Xa explicarei o xoves que ven. Sai un vídeo explicando os cambios que vai haber na lista en diante, porque veñen cambios, veñense cambios, e cambios pa ben. Vai ser moito máis xusta a lista, vai premiar moitos máis factores que somente as suscripcións, senón que vai pôr en valor me marchou da lista. No, vai poñer en valor as visualizacións, o número de vídeos, as aceleracións de os cambios deses datos, porque eu non sei se o sabes, pero teño un primo e a muller que son os dous matemáticos. Ela é estadista, profesora de estatística, na USC, e el da clases de matemáticas na UDC, aos de informática, coido que
Entón, axudaronme, botaron unha má, tamén Fedello, vale, agora Pablo... Agora vai ser algoritmo, se tome. É unha especie de... Non vai ser algoritmo, non vai ser algoritmo, pero vai estar ben. Entre ti e Pablo Rodríguez Vila, coas novidades xa me tedes ocupado o tempo, eh? Mira, pois o que che quería decir, no, que eu pois experimentei nas miñas carnes que o pouco que sabía, no, porque cando un se mete a fondo, eu son moi, sempre o digo, son moito de meterme a fondo en todo o que fago, no? Entón, cando eu me meto a fondo e comezo a explorar o YouTube, ese gran desconhecido, no? Pois vexo que non é tanto como di algunha xente, no? De que non había naide, sabes? No, é que non había ninguén creando contido, é que ninguén facía vídeos en galego, no, os vídeos estaban. O que pasa que non o algoritmo, e aí si vamos ao algoritmo de Google, non? Pois oite con TikTok. Non entendo oite. Oite. Oite con TikTok. Leti, tesnos todos. Ai, Dios, Leti, acláranos ese percal. Pois dicía que o tema é que te das conta, no, de que non é tan pouco como a xente dicía, no, como non é tan pouco como se vía de feito nas primeiras edicións de youtubeiras, que vías, pois si, sí, ao mellor 30 canles en total. Sabes, e desas 30 canles, a min o que sempre me deu rabia de youtubeiras é que desas 30 canles quedaban activas unha ou dúas. O resto baixaban todas, baixaban e non había continuidade. Se eu quería ver cada semana un vídeo en galego, ou me ía a esas dúas canles que quedaban activas, ou moitas veces non tiña vídeo novo cada semana, non? Porque non coñecía máis alá, non sabía de máis canles. Sí. Despois descubres que sí que hai un mundo de canles, non? E o que che quería dicir é vamos a ver todo isto, non? Para paliar vamos a ver, é que me teño que aclarar. Pode, vamos a ver, que a xente que cree que hai poucas canles en galego no YouTube, no, pode por descoñecemento, por esa arrogancia da ignorancia, pode cometer o erro de dar por feito que non hai nada máis. Sabe, é que en galego casi non hai contido. Sí. Que é o que escoitas moito, sobre todo a comunidade castelán falante, que eu era castelán falante, e eu era dos que dicía que en galego non había contido. E resulta que hai un mundo de contido no galego. Porque aínda falta o día e estou vendo algún TikTok, algún vídeo que fixo Fátima Prego recomendando fontes para o galego, e falta unha fonte que eu xa mencionei dúas veces en redes e que ninguén a menciona, e pareceme brutal o vocabulario que ten esa fonte, a chave. Ah, a chave é unha pasada. O vocabulario da chave é brutal, porque buscas... A chave é pouco coñecida. Claro, porque buscas... Sí, así ao grande público. Claro, buscas a raíz latina da especie, do que sexa. Faltan especies porque están as facendo, ¿no? Pero buscas a raíz latina e dache todo o vocabulario que ten o galego, sexa rac, sexa gal, sexa calquera norma, que hai para denominar ese becho ou esa lesma ou esa folla. E hai un traballazo detrás. Pareceme brutalísimo. O sea, flipei cando encontrei. De feito, teño notas no teléfono de cando facía o xogo con futuros xogos que nunca cheguei a facer, porque de todo se cansa un e bueno, todo queima, ¿no? Outra, o dos xogos. Claro, é que mira, Fran. Imos ver, agora todo, cando as cousas existen porque alguén as fai, todo parece, a todo mundo todo lle parece unha chorrada. Pero ti sabes o que non ter material mínimamente lúdico para traballar o léxico, cando no resto das linguas sí que o hai? Sí, eso foi quizáis o que me animou a min a facer iso. Cando saiu o portal das palabras, e dicía, foi un salto, era increíble, tiñamos xogos de lingua. Quero dicir, é que parece agora hai moitas persoas cando a hora de xulgar a cantidade de recursos, a variedade de recursos, é increíble o traballazo que se fixo en tan pouco tempo. Porque a xente se ten que dar conta de que aquí en galego non tiveches que actualizarte como profesor, igual que en calquera outra materia, pero aparte
tes o inconveniente de que non tes toda unha tradición de materiais didáticos que sí que teñen as outras linguas. Ti queres traballar o léxico? Bo, en inglés. En inglés é que me dá. Hai de todo. Todo que se me poida ocorrer, vou atopar actividades sobre iso. Como se quero as partes do armario por dentro. Sí. Vale. Claro, pero para atopar unha actividade de moblaxe en galego, hai que facela. Claro. Moi ben, e digo eu, para paliar todo isto, no, toda esta arrogancia de ignorancia. Ai, mira, é que a súa aldea. No, dice oite na aldea por agarda ou prepárate para TikTok. Prepárate con TikTok, en plan, porque eu sí que é certo que, por exemplo, TikTok teño completamente. Teño un perfil de TikTok con dúas regueifas, creo, unha cousa así. Fixe un vídeo. E non teño máis. Ánimo. Pero que va, eu non podo, non podo abarcar máis. No, porque entón teria que deixar de facer cousas e non me, eso sí que non me dá. É importante dosificarse para durar. Sí. Sí, para durar. Sí, que non pase o que me pasou a min da outra vez, que cheguei ao verán a xullo e plantei todo ata outubro. Sabes, por animal, por facer unha conversa diaria. Entón agora unha conversiña cada 15 días, unha peliculiña coa muller, con Lucía que tamén a merece, sabes, cociñar que me relaxa un montón. A ver cando nos anima Lucía a facernos cousiñas. Nunca. A infraestrutura, xa. Conste que hai un vídeo de Lucía, eh? Un vídeo feito por Lucía. Non, eu non fun a San Petersburgo, eh? Ah. Ela viaxou a San Petersburgo, a Moscú. Pero non se escoita a Lucía. Sí, coido que sí, algunha frase di. E o das matrioscas gravou mo Lucía tamén. Non, eu non estiven en San Petersburgo atendendo yo tipo. Falta o de Moscú e falta como preparar os papéis para ir a Rusia, pero é que non ten sentido explicar como facer un papel para viaxar a Rusia se ninguén vai viaxar a Rusia. Entón, estámolo deixando aí, igual como un motoblog, eu teño pendente tamén o viaxe por Suiza, pero é que non ten sentido facer un viaxe a Suiza se o máis longe que vas ir é a Pedrafita. O primeiro contido que vin teu, e foi de casualidade, foi un vídeo dunha viaxe en moto. Cal? E dixe, pois non me acordo. A animalada, a do Iron Bat. Este tipo, a ver, que fai? A mí gustame moito. Paso moitas horas navegando o chou. Está ben, iso está ben. Que me gusta moito. Dirte moito porque das con cousas moitas veces contrapalladas, pero de vez en cando mira te das con algo, así que paga a pena. Pois e este home aquí. Ah, pois vai contando a viaxe e tal. Eu non son moteira, pero gustoume o de que me fosen contando. Pois véñense máis. O que pasa que estou agardando un pouquinho a que alixeire isto e se poida seguir coa moto máis alá do Cebreiro para animar a xente pois a viaxes longas, no? Que é o que a min realmente o que me gusta. Eu non son un moteiro virtuoso, non son destes que xira a moto cun acelerón ni nada disso, seguro que me caio se fago iso, pero sí que descubrín, como lle dixen a Lucía unha vez, dixenlle, descubrín que o meu superpoder en riba dunha moto é que poido aguantar 1000, 1500, 1700 kilómetros. O teu é a resistencia. E non me canso. E sigo, porque o paso moi ben. Eu gústame nese aspecto. E despois ao mellor pasa o que me pasou cando ese viaxe, no? Que acabei a viaxe e tardei 5 meses en volver a coller a moto. Pero pasei no tan ben ese viaxe que seguía e decía, Dios, que guai. E iba de vez en cando no ordenador e vía antes no ordenador, no, antes de montar o vídeo, pues vi algún vidiño aí, algún trociño e tal, e decía, "Jo, que guai, que ben o pasei", e tal. Sí. Entón, íbache dicir, no, que quizáis para paliar toda esta arrogancia, toda esta historia, veñen moi ben estas iniciativas que xurden, no, como Twitch en galego, como Pod Galego no tocante aos podcast, como Gezeta Música, que fai recopilatorios de música brutais, ou mesmo o Gali Twitter. Poderíamos incluir aí a Lobeira Today? A ver, para min o Twitch é como se na comunidade do Twitter en galego abrise unha taberna. Para mí é a sensación que teño. E dixen, oi, que sorte tivemos aquí nesta aldeiña que veu alguén e nos abriu o bar.
Entón, de súpeto, algúns a certas horas pasamos polo bar. Aproveito para recomendarlle a xente que pasen por Twitch en galego, que voten porque poñan o galego, sí, como lingua de transmisión, que aquí estamos transmitindo en linguas que non son a nosa, porque non nos la habilitaron aínda, e que se suscriban a Twitch en galego e a Pod Galego, porque isto tamén vai ser un podcast, vas a estar en Spotify, Pilar. Entón, que se suscriban tamén a Pod en Galego en Twitter, porque avisa de todos os falangullos, e se queredes, se tedes un podcast en galego e non sabedes como difundilo, a mellor opción para difundilo é falar con Pod Galego e que volo inclúan no directorio que teñen en podgalego.agora.gal. Dito isto, podedes atopar a lista da Lobeira tamén en agora.gal. Brutal noticia esta. Está a lista das 50 do YouTube. Cada mes teredes unha lista, cada mes de cada ano teredes unha lista das 50 canles que máis o petan cada mes. Porque agora xa non van ser as que máis suscriptores teñen, van ser as que máis o petan directamente. As que máis o petan. Entón, dime, por favor, falabas da taberna de Twitch. Ah, pois sí, para mí foi como se abrese eso. Ti vives unha día e abrense un bar e dir, hola, abriron o noso bar. Entón, entras e eu noto, sabes o que noto no Twitch? No Twitch noto a camaradería que no seu momento notei no IRC hispano. Ti non sei se coñeciste. Sí, sí, sí. Eu fixen ata unha quedada no IRC hispano, que despois resultou ser unha señora moitísimo maior que a min. Pero quedei cunha tal Chisi de As Pontes e eu ali aparecí no meu 127 con 20 anos e aparece ali unha tipa que daquela pues, debía de ter o que máis da miña idade de agora. Eu coido que rondaba os 50 tacos. E ali estivemos tomando un café, xenial. Por algo que se chamaba Canle Galiza. No, eu era castelán falante. Había unha Canle Galiza. Ves o que condiciona o idioma? Sí, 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 por suposto. Bueno, e logo había a Canle Coruña, que aquelo era a metade do IRC hispano, estaba na Canle Coruña. Pero que por iso digo, outro día escoitei asistín a un capítulo de un falangullo que está por sair, que é Mancomún Podcast, non sei se o coñecedes, non sei se o sacaron xa, penso que sí, que xa saiu, falaron con xente de Pod Galego, e eu era un desa xente, e outra era Iria Veiga, vale, que era a Reiña Vermella. Sí. E falou a Reiña Vermella que ela xa estaba no Blogomillo, e a min dame moito... Eu a Reiña coñecina polo seu blog. Claro, pois a cousa é que a min dame moita raiva ter perdido esa parte. Eu coñecín a cultura galega por... Acordaste do concurso este de música que había, non sei se era Vieiros ou non sei cal facía a de Vieiros, o portal é que no, pero foi todo, na época que Vieiros foi todo. Cal foi o concurso de aí uns 10 anos que era un concurso de a canción do verán, que era algo do Hórreo, como era? Eran Vieiros. Pois eu coñecín iso. Apolo Hit. Eu coñecín aí en Apolo Hit, porque a mí sí que me gustaba a música e pasábame unha cousa que logo tesmo que explicar. Sendo castelán falante, cando eu escribía ou cando eu facía un cómic, saíame en galego. Non me cadraba, a pesar de que eu lía cómics. Queres que te explique? No, home, non sei, o mellor saleche algo que estudiaras de xente rara. No, para fenómenos extraños de lingua co cómic, non. Hai que chamar a Fricker, que non lo explique, ou a Miguel Bosé, que nos explique este fenómeno paranormal, porque... Pero bueno, o caso é que... Bueno, acaba de entrar aquí, por aquí, a Quecheira Papá, que fan un traballo inconmensurable tamén. Oi, sí. Pola cultura, vaya máquinas, porque canto máis escoito os podcast da Quecheira Papá, máis ignorante me sinto, e encántame. Eu son moi de podcast. Eu, por exemplo, o que falabas antes, o de... home, o dos falangullos, home, como se chama? Pod Galego. No, o que fai os falangullos, o autor do Vieiros. Non me sai agora o nome. Ese eu seguía, pero hai anos e anos e anos.
Pero que recomendaches un blog non foi antes, foi que eu antes que estaba vendo un vídeo cando falabas dos peidos outro día. Ah, si, sí, areias sonoras, o xío. As areias sonoras, eu coñezo da época de onde vai. Si, sí, que teñe moito tempo. Eu co dos peidos é que morría, En serio que ese capítulo, mira que todo é así. Bueno, non entremos no escatolóxico, que eu teño moi pouco sentido pero faime moita graza porque é un podcast, é un mini podcast, porque non é un podcast grande, non é o estilo de podcast que eu máis escoito, que son os de hora e media, dúas horas, porque eu escoito para camiñar ou para viaxar, e fíxome moita graza porque é un mini podcast e é experimental, xoga moito cos sonidos, non, con todas estas cousas, e claro, cando me empeza ese capítulo 6, además penso que é o 6, e empeza tal non sei que, a peidos, e non sei quanto tal non sei quanto, a peidos, e non sei que máis e tal, a peidos, eu, e empezo, estaba tirado na cama aquí, aquí en esta cama. Estaba tirando una cama. ¿Para qué diría o nada? Con teléfono. No, con teléfono puesto naquela mesiña de ahí detrás. En esa mesiña de ahí detrás. Mira que bien me quedó. Mira que bien. Es que yo me veo reflejado. Fallado, como si le vas explicando todo. Es que está todo preparado, ¿eh? Aquí está todo guionizado, ¿eh? Todo, ¿eh? Todo guionizado. ¿Por qué querías aparecer con la camisa hawaiana? No, esa es. De Eva, nada máis. Esa é para ti. Esa é de parrandeo. Non é a camisa. A fanática da fonética ten aí. Xa me pedía outro día. Xa me pedía outro día Javier Balea tamén. Pero non. A camisa. Eu non chapido, digo a camisa. Que aparecer con ela. Eu non chapido. A camisa é de parrandeo, nada máis. De imos pasalo ben aquí un cachiño, falando de cousas. Pois dicía que claro, é un podcast super experimental tal. E aí estaba. E cada vez, non sei se di peidos como 25 ou 30 veces, vale? Nos primeiros 4 ou 5 minutos de podcast e dura 7 ou 8, non dura máis, porque despois xa se explaya con outras cousas. Pero chegou un momento que a partir da décima vez, cada vez que dicía peidos ríame máis e máis e máis, e tiven que parar o podcast, que estaba chorando xa, sabe, da risa, porque é unha palabra que me resulta moi cómica, non sei por qué, pero peido a min resulta de sempre. Miña mai, que é castelán falante, chamoulle peido. Entón, resúltame moi cómica. Aí o deixo. Outra cousa da miña mente enferma, non? Non hai explicación para estas cousas. Pero, como eran, porque tocache ese tema, non? Como eran as clases en galego cando ti estudabas galego? Cando empezache ti a estudar galego por primeira vez? Porque coido que ti estudache galego cando hola, de saúdo, se escribía aínda con H. Non si? Non, a ver. Teño 52 recén cumpridos. E non estudiache hola con H? Eu non estudiei hola con H. Pois eu tive malos profesores de galego, porque eu estudiei no con H. Mira, eu tive por primeira vez galego en terceiro de XB, que daquela, aquel ano era como o voluntario dalo por parte dos centros. En que curso? En terceiro de XB. A ti pasouche co galego como a min co inglés, que empecei a dalo en cuarto de XB. Ou en quinto de XB. Demos os que íbamos mellor en clase, comezamos a dar inglés. Os que íbamos mellor. Os peores que se jodan. Eses que estuden outras cousas. Eu son da época onde todos os anos se facía unha representación de os vellos non deben namorarse. Era moi, moi costumbrista as clases de galego daquela, non si? Si, é que eran clases de lingua, pero eran tamén clases de cultura galega. Eu recordo que non só un ano ou dous, senón que ao longo do meu ensino as clases de lingua galega tiñan moito de clases de cultura galega. É dicir, hai que tener en conta tamén que non estudabas Galicia non estudabas desde as outras materias tampouco, non había esa perspectiva, entón todo pasaba pola clase de galego. E non che parece ti que eres promotora de moitas cousas e que innovas tanto, non, en todo isto da lingua. Armadanzas, máis que outro co. Bueno, armadanzas, pero o que ti queiras. Pero estás aí. Non che dá sensación de que moitas veces perdemos tempo nas linguas? Ollo, estou falando nas linguas, non só no galego, nas linguas en xeral. Perdemos moito tempo con análises sintácticos e cousas destas que ao final
non quero caer niso, pero diría, alégrame que me fagas, que pero diría, diría que eu non voltei utilizar un análise sintático na miña vida para nada, e sen embargo era plenamente descoñecedor da cultura galega. Sabía analizar sintáticamente unha oración en galego, sabía os autores, bueno, sabía, non, non me acordo de ningún, pero sabía os autores da xeración Nós, que os teño nunha cunca ademais, e sen embargo non, non, sabes, descoñecía a riqueza cultural que tiña o noso país. Imos ver. Pois mira, alégrame que me comentes iso, porque o sábado, xa yo comento a todo mundo, vou estar nas xornadas de lingua e literatura da SPG. E vou dar precisamente un relatorio sobre a porcentaxe das diferentes contidos do currículo. Precisamente para, de, para defender a importancia de que se lle dea máis peso aos apartados de lingua oral que os apartados gramaticais, entre outras cousas, a sintaxe, que, por certo, a min me encanta a sintaxe. A sintaxe é máis parecido que ten a lingua as matemáticas. É máis, e a sintaxe é moi boa, por exemplo, a hora de despois aprender outros idiomas. Sí, sí, sí. No, non lle estou con isto, con isto que digo, non lle estou, claro, non lle estou quitando, claro, non lle estou quitando importancia. Pero sí, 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 sí. Pero realmente dime, fíjate, fíxate o que pon aquí Ben Chosei. Lee un momento que pon Ben Chosei. A ver, medio me dá. Agarrádevos que veñen curvas. Eu tive unha profesora de galego que nos daba clase en castelán. Non sabía nin falar galego, moi triste. Ai, Pablo, non me fagas spoiler da conferencia. Ai, vas a estar na conferencia. Bueno, bueno, é que este, bueno, Pablo tamén, outro que hai que agradecer moito todo o traballiño. Hai varias youtubeiras que foron moi oportunas e moi necesarias en todo. E ocurríaseme agora, falando de cultura e todo isto, ¿no? Ocurríaseme Neumático, que me parece brutal o que fixo en plenas en pleno estudo das probas da Sabau, preparar os vídeos que preparou, co temario da Sabau largado, coa dicción que ten, coa prosodia que larga, que non para, bum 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 bum. Né é unha persoa é que brutal. Ten moito que falar. Sí, xa está dando que falar, xa está dando que falar das oito anos e ten dous libros. Xa está dando que falar. Sí, ollo aí. Xa está dando moito que falar, eu creo que vai é unha persoa que vai ter unha traxectoria importante. E outro traballo incrible. E outro que anda por aí é Pablo. Xa falamos con el nestas conversas e pareceme brutal o que fai, aínda que, como xa lle dixen a el en directo, eu non é un contido que eu consuma, porque claro, porque eu non estou preparando unhas oposicións nin vou ser mestre, Dios me libre. Antes preguntaba a Xosé si de ter que ensinar unha lingua cal ensinaría. Eu ensinaría a mala lingua, seguramente. Eu ensinaría as partes que non hai que dicir, como non hai que dicilo, o que non hai que dicir, como non se pon. Pablo fai un traballazo incrible. Por certo, teño aí unha débeda con el, Pablo. En breve, eu non nego as débedas, outra cousa cando as pague. Bueno, dicirvos a todos os que vades dándolle a seguir aquí no tema, no, hoxe non están sonando os ouveos, porque isto é un capítulo que vai ser colgado en podcast e non me parecía serio que alguén vaya camiñando polo paseo do mar, polo paseo marítimo da Coruña, e de repente sone un ouveo así sin máis e que ninguén diga nada, sabes? Pois ao mellor volves un pouquiño tolo e mira para atrás ou algo, entón, por non asustar a xente. Houve algunha mestra ou mestre que che cambiara a vida? E esta pregunta é outra das que me fixo Andrea, xunto coa anterior de como eran as túas clases de galego. Pois sí, eu creo que esta profesora que che dixen antes, que é amiga miña, Ángeles Lesta, abriume os ollos ao galego e á cultura galega. Sí. Sí, sí. O sea, marcouche. Sí, claro, marcouche co que dicías antes, ¿no? Unha, sí, ela. Logo a outros niveis houve para eu tive bastantes profes que foron importantes a diferentes niveis, sí, que me deron leccións de vida, non só leccións de aula.
Leccións de vida. O sea, a ver, pero é que eso é a realidade do mestre é esa, ¿no? Claro. Non che parece, non é é dicir, moitas veces dice este rollo, ¿no?, de que a educación ten que vir da casa, ¿no? Que na escola non están para educar, pero sí que eu iso sempre o discuto. Pero sí, sempre... claro, pero iba a decir, pero sempre un mestre ou eu que non fun mestre, pero que fun xefe de cativos de 18 anos, sempre deixas unha impronta e canto mellor sexa esa impronta, mellor vai evolucionar esa xente despois, ¿no? Mira, eu teño compañeros que din, eu estou para instruir, non para educar. Para educar estás a casa. Para min iso é non ver o que hai. É dicir, é negar unha evidencia. É dicir, cando ti tes un posto ou un papel no que destacas de calquera maneira, ti estás dando leccións para ver ou para mal. É dicir, se eu chego a porcadoiro do instituto, eu sempre poño o mesmo exemplo porque é así bastante. Se eu chego a porcadoiro do instituto e collo e tiro unha lata ao chan ou aparco entre dúas prazas de aparcadoiro, estou ensinando, estou dando un mal exemplo. Sí. Pero estou ensinando a comportarse mal. Entón, sí. Está incluído no meu soldo que eu aparque ben? Pois sí. Sí, da porta do instituto para dentro, sí. Tens que ser exemplo. Tens que ser exemplo. Cando estou consciente do instituto, sí. E isto hai moita xente que o discute e que non o ve igual. Non todos temos que ver igual. Pero creo que hai que ser consciente. Hai o que se chama, non, o currículo implícito. É dicir, todo aquilo que ti estás ensinando cando actúas dentro dunha clase, cando actúas polos corredores. Sí, ou sencillamente, sinxelamente, paseando polo patio na hora de patio. Leccións de vida, e as leccións de vida van no currículo implícito, non van no currículo explícito. Por iso tamén, por exemplo, fala moi mal, para o meu modo de ver, que son esfumador, pero fala moi mal dentro dun patio de colexio cando a típica profesora ou o típico profesor sae e na hora de patio, na media hora de recreo, pois o tipo aproveita e fúmase o cigarro diante de todas as crianzas, non? Eu penso que ese é un mal exemplo, porque ao final están vendo a alguén que lles está ensinando e están vendo que está facendo algo que despois na casa ou que enseña prohíbello. Entón é algo que sempre me chocou, ¿no? Esa doble actuación, esa doble moral que utilizamos a veces, ¿no? A mí dame moita rabia por Madrid, por exemplo, iba a dicir, cando chego a un semáforo e hai un neno enfrente, no outro lado, dame moita rabia porque teño que parar e teño que facer o semáforo, porque que me dá moitísima rabia o típico de que ti ves que podes cruzar, porque ves que podes cruzar. E claro, cando cruzas, unha vez fíxeno e quedaba o neno preguntándolle e por que cruzou? E diste, claro, como non vai preguntar? Si acabo de pasar o semáforo en vermello e al seguro que lle están dicindo non se pasan os semáforos claro. En vermello. Entón, forzome a parar e quedar aí, ¿no? Dinos aquí, yo soy aquel negrito, si te acordas del, que é David San Pedro Sandoval. David San Pedro. Agora mesmo, eu son moi de caras e os nomes levos fatal. Sí, xa somos dous. Fatal. Xa somos dous. Eu as caras e si, vexo unha cara polo nome non, sinto moitísimo negrito, pero pola cara non. Digo polo nome non. Iache preguntar polo que atopei, porque unha das curiosidades que atopei e non tiven que rascar moito para topala é que eres editora de Wikipedia, da Galipedia, entendo, non? Bueno, como se fai iso? Son unha editora. Vamos, porque algunha vez editei algo, pero a ver. Nada, que ao lado de outra xente da vergonza de que está presumindo de ser no, ni moito menos, pero como é ser editor da Galipedia? Podemos aproveitar e facer precisamente porque é moi importante, todo mundo consulta a Wikipedia,
Claro, pero a Wikipedia hai que facela. É moi importante que a xente axude. E podes axudar de moitas maneiras, porque non só podes axudar creando unha entrada, podes axudar axudando a corrixir, podes axudar enviando imaxes, actualizando datos tamén, enviando audios, axudando a actualizar datos. Cando ti visitas unha entrada e ves que hai algo en vermello, significa que ese artigo non o hai, que hai que crealo. Hai unha listaxe de artigos propostos para nova creación. Mira, na Wikipedia hai unha comunidade maravillosa de xente que te axuda. Eu a primeira vez que entré na Wikipedia, a mí gustame moito facer fotos, moito. Entón tiña ali un... Dixo, ah, pois vou facer todas as praias de Ribeira. Este verán vou me poñer, vou facer todas as praias de Ribeira. Total, entro na Wikipedia, empezo a subir como unha cosaca fotos. Pim, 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 pim. Bueno, eu contentísimas, bueno, encantada comigo mesma, tiña contido na Wikipedia. E non sei se foi ese día pola tarde, o día seguinte xa pola mañá, empezanme a vir correos de rexeitado, rexeitado, rexeitado. Por que? Porque eu tiña en Flickr, o Flickr é un portal de fotografía. Sí. Recoméndocho. Se queres fotografías libres de dereitos, boas, busca en Flickr, que é unha comunidade de fotógrafos. Sí. Hai moita xente que ten os contidos registrados, pero trátenos en compartidos. Sí. Que pasaba? Que ti, todo que a Wikipedia, todos os contidos que ten son libres. Entón, tío, que non pode ser, eu vou subir a miña foto, pero a miña foto quero que sexa a miña. Non. Entonces, no, claro, no, é sin copyright. Claro, ti para colgar ese contido tens que liberar a imaxe. Despois xa aprendí, porque iso, tens unha xente detrás, tanta xente detrás disposta a axudarte, é unha maravilla. Eu convido, ademais, a que dende os centros de ensino, a xente da Wikipedia, vaiche facer obradoiros de balde para explicar onda como colaborar sendo profe, e para ensinar tamén como podes facer. Agora estás estudando de poñer iniciativas para formar grupos de creadores entre profes e alumnado. Que guai. Claro, é moi importante. A ver, estamos na cultura de compartir, ¿no? Está claro. Estamos nun momento de cultura de compartir. Sí, eu penso que sí, pero hai moita xente querendo gañar cartos, cultura, ¿no?, de poñer, É dicir, non nos engañamos. Claro. A cultura de compartir non é eu recibo, recibo, recibo e non dou. Claro. Non, a cultura de compartir é eu creo e dou e tamén recibo o que fan, o que dan os demais. Faime moita graza que toques este tema, non? Porque a xente moitas veces non valora. Unha das cousas que menos se valoran en na creación de contido en xeral, xa sexa Wikipedia, xa sexa un fío de Twitter como os que pode facer Manuel Gago, que é un crack, adoro. Ademais, estaba escoitando a entrevista que lle fixeron os do Café Derbi antes de falar contigo. Entón, estaba flipando. O Derbi 21, sí. Pero bueno. Xuroche que non dou feito a escoitar tantos podcasts que hai agora interesantes en galego. Sí, isto é un non parar. No. Ainda puxen hoxe un mensaxe pola mañá recén levantado dos que escoitaba eu e tiveno que editar como 4 ou 5 veces porque me fun lembrando. E ias acordando. Pero o que ia dicir, no, que a xente non se para a pensar, non valora realmente o máis valuable que ten a creación de contido, que é o tempo que adicas a crear ese contido. Porque non é a idea, non é o máis valuable, o material que utilizas, aínda que poida ser caro, é caro materialmente, pero non é valuable, porque unha cámara mércala hoxe é moi cara, pero dentro de 10 anos vai valer unha merda, pero o tempo que ti adicache a, imagínate, a compilar información para facer unha lista de cruceiros na provincia da Coruña na Wikipedia, para sacar fotos de todas as praias de Ribeira, aínda que che guste moito a foto, ese tempo é tempo que non lle adicache a outra cousa. Sí, sí. E a xente non... A xente di, ai, que ben o que faz, que guai, que bonito todo, que chulo, non? Que a min gustoume moito, o sea, gústame moito os afagos, non? Gústame moito que me afaguen, que me digan loubanzas, como a todo o mundo, non? A quen lle amarga un doce. Pero sí que é certo que máis que os afagos, un querería, pois velo materialmente,
que ese afago non é verbal, non é, ah, que bonito, tal, pero despois sigo coa pronto. Mira, sabes, eu son moi de facer compilacións, por exemplo, un ano fixen pois compilacións das novelas das novelas publicadas por mulleres en Galicia, aquel ano. Logo este ano fixen, retomando unha compilación que tiña ano pasado de recursos sobre o Entroido, logo cunha compañera en Aulas Galegas que ensía compilación dos recursos de Carballo Calero. Claro, que son os típicos recursos que encanta topar, pero que há de horas e horas e horas que lle metes. E tes un pendente para Fran da Lobeira. E teño, si teño algo, teño, que eu debo xa moita xente cosa. No, unha recopilación, ademais, porque debo moita cosa. Que podemos pasarlle tamén parte dese marrón ao noso Pablo tamén. Podemoslle pasar parte dese marrón a Pablo tamén, que bote unha má. Que bote unha má. As débedas estas. Sí. Pero, por exemplo, mira, eu dou unha materia que se chama ITI, que é Investigación e Tratamento de Información. Antes por aí preguntaba alguén que materias daba, pois este ano dou bastantes. Este ano dou ITI, dou lingua galega, lingua castelá, historia e oratoria. Oratoria. Unha materia preciosa. Que interesante. Que fai moitísima falta, moitísima. Máis da que a xente cree. Puf. Porque isto non sería o mesmo se si falamos así monocor, de verdad, no, Pilar. Non sei o mesmo. E logo hai os adolescentes hai moitos problemas de timidez, de complexos. Sí. Aí hai moito que traballar. Moita presión tamén, non? E a oratoria ven moi ben para ir traballando de paso outras cousas. Ben, pois a materia está de ITI, de Investigación e Tratamento de Información. Claro, o primeiro que aprendes é a quen pertencen as cousas, que é algo moi básico. Isto que falábamos de compartir os recursos. A mí o que me molesta é que unha vez que explicas o que ten, como hai que respetar o contido dos demais, porque leva un tempo facelo, e se eu fago un contido e non o quero compartir, ti non es quen para roubarmo. Pois o rexeitamento, por exemplo, que teñen alumnado a respetar ese tipo de normas. É dicir, hai moito egoísmo, eu chamo egoísmo social, porque non sei moi ben como definilo. É dicir, a xente encántalle que todo mundo comparta todo. Sí, pero eles non está disposto a respetar as regras do xogo. É dicir, non está disposto a contribuir. Exacto, aí vou. Todo mundo quere o que chamaba miña mãe o veñanos. Ademais dicía así, miña mãe castelán falante dicía, no, aquí pensades que todo é veñanos. Sabes? E nós os demais non lle damos nada. O sea, eu pido tabaco cando fumaba, eu pido tabaco toda a vida, pero non dou nunca. E iso non pode ser. Eu vexo máis isto como un colleita que sembrarás, non? Eu espero nalgún momento poder recoller o que levo colleitado. No, o que levas sementado. Eso, o que levo colleitar o que levo sementado, caramba. Para coller, claro. Digo, espero colleitar o que levo sementado, claro, en todos, claro, estes anos facendo contido. É contido, eu que sei, valdreu, sin sabes, non tento en ningún momento, dicía Carlos, acordábame hoxe dunha frase que me dixo Carlos, como mola, no, o de Instagram en galego e Twitter en galego, dicíame nun café que fomos a tomar aquí en Madrid unha vez. Dicíame, Carlos, estreime eu no Instagram, no vídeo de Instagram. Sí, esa Vina, además. Pero Vina hai un ano, casi foi, ¿no? Cando fora a corentena. Sí, efectivamente. Claro, pois despois. Si foi polas letras galegas. Sí, foi o día das letras galegas que fixo varios directos durante todo o día. Sí. Pois dicíame, ¿no? Falábamos de moitas cousas, ¿no? De moita xente, pois que se lucraba, vamos poñer entre comiñas, se lucraba, ¿no? Que se aproveitaba de crear polémica para medrar, ¿no? En redes. E falando, díxome, pero Fran, é que o día que ti en A Lobeira Today te queixes ou saias creando algunha polémica en plan, nese plan, en plan hater, xa non sería A Lobeira Today.
E dimo tamén Lucía, dime que a Lobeira Today é o que a ti se che pasa pola cabeza cada día, xa está. O sea, o que ti crees que tes que poñer aí, non é outra cousa, non tento nada máis, pero sí que é certo que a xente valora moi pouco o tema de o tempo que lle adicas a todas estas cousas. En moitos casos por ignorancia, porque non ven todas as horas que lle adicache cortando vídeo ou grabando e regrabando, non? Sí. Teño posto algunha toma falsa en algún vídeo para que vexades o que custa a veces dicir a frase ben de corrido para non meterlle ningún corte. E a xente non valora, ou polo menos a sensación que ten un non é de todo o valor que agardaba cando estaba perdendo todo ese tempo, e ao mellor incluso aguantando algún morro de algunha persoa que quere, sabes, que está mirando para ti dicindo, jo, dixeche que íbamos ver unha serie e estás aí. Efectivamente. Sabes? E non, eso non, como non se ve, como non sale no vídeo, porque ademais Lucía non me deixa sacalo. Sabes? Eu propuxenlle unha vez a Lucía se me deixaba poñer unha cámara aquí gravando 24 horas para ir poñendo todas estas ocurrencias que me pasan pola cabeza, ¿no? Pero díxome que no, que nin de coña. Entón, o que sí que vexo, precisamente dicindo Borxa, Pablo, ti ofrécete, que non hai cousa mellor nesta vida que ofrecerse para acabarse o de traballo. Está poñendo Borxa que a mellor ferramenta de internet que temos é a Lobeira para coñecer as creadoras e creadores de contenido de YouTube. Borxa, que iso estivemos comentando antes, efectivamente, para a plataforma que é a túa carne. Logo, eu algo polo que me encantan, por exemplo, as conversas da Lobeira, é porque me dan a oportunidade, nuns casos, de coñecer a persoas coas que nunca daría por proximidade, por intereses, non chegaría a elas. E logo, a oportunidade de coñecer con calma, de devolver o valor da conversa. Dice, agora que estamos tanto no mundo chío, no mundo rápido, no mundo... Antes había, por exemplo, na televisión, sin ir máis longe, había programas de entrevistas. Ti agora, onde podes ver unha entrevista con calma? Unha conversa con calma? Moi poucos sitios. No, na Lobeira. E sen mirar, que non miren o reloxo en ningún lado. Na Lobeira. No, é que... Outro día, bueno, varios días, claro, que me di, claro, pois iso depois non cunde o tempo. Ui, perdón, que acabo de meter ruido, mellor. No, pero dicía, claro, que ao final a xente non ve ese tempo que ti lle dicas, non? E non o pon en valor. E un que levemente mira as métricas das cousas, vale? Porque por deformación, como estou levando a conta de todas as canles, pois tamén miro as miñas e vexo métricas e dis moitas veces, jo, pero moitas veces xurde esta idea, no? Que é tóxica e que tento erradicar o máis posible e mirar algún mensaxe de Borxa ou algún mensaxe de Pablo ou algún mensaxe de Darío dos Ondas Ideas, que tamén me comenta moito a veces, no? E tento erradicar estas ideas de pa que sigues si cada lista que sacas ten menos visualizacións. Sabes, é un pouco como dicir, por que mallas no mallado? Parece como que a xente, sabes, como xa ve unha e xa unha ten 2.600 visualizacións, pensa que non vai a topar nada novo neses 7 ou 8 minutos que duran, que as acortei dende 14 que durou a primeira, están durando 7 escasos e van ser un pouquichiño máis cortas, porque lles vou a quitar prácticamente todo. Vai quedar 3 blocos que van a ser o bloco inicial, que é as canles que saen, donde, o sea, data de toma de datos, corte e blocos que saen, xa estou explicando aquí, xa collo este vídeo despois. As 50 canles coas 5 posibles entradas, que van ser moito máis fieis as 5 entradas, porque van ser 5 entradas en base a ese novo baremo, que é moito máis
xusto, digamos, por dicirlo de alguna maneira, moi entrecomiñado, e despois a despedida final, que é pois onde podes contactar a Lobeira e todo o rollo. Vai ser iso único, prácticamente o que xa hai, non? Pero sin moita máis parafernalia, non vou explicar nada máis nos vídeos das listas. Despois sacarei vídeos a maiores explicando cousas ou mesmo directos de Twitch con quen queira facer un directo para falar da lista, se quere. Pero en principio iso, pero bueno. Ai, eso vai me gustar. Apúntome a ver iso. pero que sí que iso, que quizáis moito máis a xente nova, e conste que eu peco tamén diso, de coller moitas veces contidos que non son dun e dicir, bah, total, por unha vez que use tal. E eu sí que aprendín moito a tirar moito de fotos de Wikipedia, mapas de Wikipedia, ou de Galipedia, obviamente, e todo así. Sí que tiven que ter axuda de xente para entendelo de todo, pero... Porque aí hai un erro que comete moita xente. Imos ver, Wikipedia é o proxecto en calquera idioma. É dicir, a Wikipedia en galego é Wikipedia. É dicir, o de falar de Wikipedia como a Wikipedia en castelán e a Galipedia é a Wikipedia en galego, moi mal, moi mal. Bueno, pues nada. Nada. Pero aquí estamos nada, para mellorar. Xa marcho a chorar ao baño. No, porque, a ver, porque é unha utilización diglósica. É dicir, Wikipedia é o nome do proxecto en calquera lingua. Pero entón por que pon a URL acurtada da Galipedia? Por que pon Galipedia e non pon wikipedia.gal ou... É a Wikipedia en galego. O que pasa é que hai Wikipedias que teñen ademais un nome. En este caso é a Galipedia, ¿no? Se queremos diferenciar. Pero si eu digo, porque eu cando busco algo na Wikipedia non estou falando da Wikipedia en castelán nin da Wikipedia en inglés. Eu estou falando da Wikipedia en galego. Chegamos neste punto a unha das xoias da corona da profa, que é nese ano 2014, non? Cando creas, cando se che ocorre a brilante idea, ou foi antes, dos 21 días co galego. Como xurde esa idea? 2013, como chega esa idea? Como che xurde esa historia? Foi porque vías o programa de Samantha, 21 días ou... Xa estaba o programa de Samantha daquela. Descoñezo. Creo que xa estaba o programa de Samantha. A ver, imos ver. Recordas cando che dixen que o máis difícil era comezar a falar en contextos que non eran favorables? Ben, eu sabía iso por propia experiencia. Sí. E por outro lado, eu vía que eu teño, hai unha legislación que di que calquera cidadán ou cidadá, o rematar o ensino obrigatorio, é dicir, o rematar a eso, ten que dominar por igual as dúas linguas oficiais. E por outro lado, me enfrontaba a unha realidade nas aulas que non era esa nin parecida. A quen non se escoita? A quen non se escoita? A profa, non se me escoita. Pois eu estou na escoitando, Non se me escoita. No, si, sí, sí que se che escoita. Seguro? Sí que se escoita. Ah, vale. Tirso, mira aí, porque o problema coido que te lo ti. Sale, volve a entrar. Raro que te escoita a ti, Emi, non? No, é que eu estou na escoitando e estou vendo, teño aquí os bumeters da saída e vexo que estás entrando, o sea que... Entón, eu dicía, bueno, pois isto non pode ser. Hai que facer algo para que iso que di a legislación pase a ser unha realidade. E o que está claro é que a xente fale non pasa por facer exercicios de gramática, nin de lexia. Entón, eu o que quería era crear un ambiente onde fose fácil que a xente, que o alumnado comezase a falar. E para iso ten que haber unha continuidade. E quería que tamén, que igual non creo no seu momento digoche como xurdiu, non? Eu pensaba, igual que eu no seu momento reflexionei, pois é importante que a xente reflexione sobre a súa relación con todas as linguas que coñece, porque a relación de cada persoa coas linguas que coñece é diferente. Aí influe moitísimo como se xas ti, influe a túa familia, influe a historia da túa familia, influe moitísimas cousas. De feito, temos irmáns
que falan diferentes linguas. Sí, de feito, meu cuñado é galego falante e as súas dúas irmáns eran castelán falantes. Hai moitísimos. As súas dúas irmás, factores. Perdón, irmás. Claro, entón, é importante que un aluno ou unha aluna se mire e diga, bueno, vale, eu por que falo o que falo? A miña familia por que fala o que fala? É dicir, como é o mapa, o comportamento respecto ás linguas que me rodean? E logo, aparte de reflexionar niso, é importante abrir unha ventá que sexa, eu podería ser galego falante. E por que non? Non, non, desde logo, claro. Entón, eu sempre os 21 días, bueno, moitas veces, sobre todo as crianzas, impide yo esta xente que di, ai, me encanta que habléis gallego, Sí, sí, sí. Mañá, Pilar, tocaremos este tema do humor. Este humor en galego que é tan costumbrista, por chamarlle de alguna maneira. Tocaremos ese tema mañá con Patiño en Twitch ás 8:30 PM. Entón eu quería crear que se creasen ambientes, situacións nas que fose máis fácil comezar a falar, en moitos casos nas que fose fácil para alumnado que é galego falante na casa, e que deixa o galego guardadiño na casa para que non lle pille o frío. E diso ainda hai moito. Moito. Eu xo vou escoitar a amigas mestras dicir que para galego xa tiña suficiente no colexo. Que fora, logo, fora do colexo prefería castelán. Comproben, porque normalmente cando ti falas en castelán sempre afirmas que é igual falar unha lingua ca outra. Agora, outra cousa é cando ti cambias de lingua, de súpeto atopas con persoas as que lle resulten diferente, atopas persoas que te apoian no cambio, pero tamén atopas actitudes non desexables. O ano pasado, nun dos centros, nunha capital de provincia, os alumnos dun centro no que se estaba facendo os 21 días co galego ian unha academia. E pola tarde chegaron á academia e lles dixeron, aquí non se hablan galego. 2020, Galicia, non estamos falando. É dicir, esas cousiñas tamén pasan. É importante que os rapaces e as rapazas vexan iso, experimenten iso, o bo, o malo e o regular. Claro, non, nisto non axuda a sentencia que larguei no primeiro directo con Eva, que dixen, por que non deixamos de falar do galego e falamos en galego? Claro, exacto. Non axuda, no, seino. Pero sí que é certo que moitas veces eu dicía por esta xente que se aproveita do galego para chegar a certos eidos nos que de outro xeito non chegaría. Sabes, porque o fenómeno, ainda falábamos aí pouco diso no traballo, no? É o fenómeno de que prefires, no? Ser cabeza de ratón ou cola de león, no? Efectivamente. Ser o mellor humorista en galego ou un máis en castelán, no? Un dos mellores en galego ou un máis en castelán. Entón moitas veces, é certo que hai persoas que estratégicamente que usan o galego dunha maneira estratégica nas súas carreiras profesionais, artísticas. Sí, é certo. Benvido sexan. Sí, home, non vou chorar polos usuarios que aparezan. Dende logo, temos aí polos que desaparecen. Temos aí un fito histórico no coido que é un fito histórico, porque temos unha comedia que recén acaba de sair, rodada íntegramente en galego por Filmax. E decía Miguel de Lira na entrevista que lle fixeron en Café Derbi 21 que en ningún momento Filmax lles dixo que non gravaran en galego, que si querían facer en galego, que fixeran en galego. E a versión original de Cuñados é en galego, está rodada íntegramente en galego. Cousa que me parece moi, moi guai, que unha comedia a nivel nacional se estree rodada en galego, que despois ao mellor en moitos sitios estrearon que é moi necesario ir ganando. Comentaban o outro día, creo que era Cris Iglesias, no que supuxo tamén, por exemplo, a serie Narcos, que se escoitase falar
con acento galego. Fora de aquí. Que iso está abrindo tamén a comportamento. No, Fariña, Fariña, Narcos no, Fariña. Perdón, Fariña. Fariña, efectivamente. Bueno, mesmo O sabor das margaridas que atemos en Netflix, e foi fenómeno mundial a primeira tempada e a segunda está aí. É dicir, eu teño un colega que vive en Puerto Llano e é de Cádiz, e empezou a ver dobrada o castelán, e como non lle convencía a dobraxe porque era mala, xa nos comentou Luis na outra conversa que hoxe en día a dobraxe estaba caendo un pouquiño por temas de que non se querían gastar cartos, pois estaban caendo un pouquiño as calidades das dobraxes, vale? Pois este rapaz dixo que optou por subtitular en castelán e escoitala en versión orixinal en galego, e que lle gustaba moito máis a serie, Pilar. E é un tipo de Puerto Llano, coa súa muller de Puerto Llano, que é de Cádiz natal, e el vive en Castela-A Mancha. Pero por iso é tan importante tamén que a cuestión das linguas, das linguas que hai en España, se afronte tamén dunha maneira global en todas as comunidades. É dicir, se eu vou ver Merlí, eu non sei catalán. Pero o normal é que pola cultura, pola educación que teño que aprender na casa, na escola, eu ante iso, a miña actitude positiva xese a dicir, vou na ver en catalán subtitulada na miña lingua, pero vou na ver na lingua orixinal. Dice, porque hai un nivel de comprensión moi alto. Sí. Hai un nivel de comprensión moi alto. Sí. E non actitudes de ai, non, de ninguna maneira, ta, ta, ta. Entendes? Eu lembro... É unha cuestión de actitude tamén. Lembro que o pouco de chegar a Holanda fora cando Puigdemont declarou a independencia a primeira vez, no? Que despois se veu para preto de nós, para ali, para Bélxica. Sí. E nesta declaración que fixo en directo, entón non debían de estar moi apurados na televisión española, que non houbo dobraxe, non houbo a típica non houbo a típica persoa que dobraba, entón como era? É que non sei se os subtítulos viñan tarde, iba alguén, iba tipografiando o que dicía, pero entraban como dúas frases tarde, ¿no? Entón eu lembro que chegou un momento, estábamos vendo a comparecencia ali, ademais de que coido que o idioma político é máis comprensible sempre, cando eles queren, fano máis comprensible que un idioma coloquial como podemos ter ti máis eu agora, ¿no? E fíxome gracia que estaba con Lucía no sofá e mireina así, dixen eu, e queres creer que estou entendendo todo o que di o tipo? O sea, non sei transcribilo, porque seguramente hai moitas cousas que perdo, claro, non? Sí. Pero estaba entendendo basicamente o que estaba dicindo. Aparte, nunha conversa política, a metade do léxico que vai aparecer é léxico, son cultismos do latín, que é o léxico. Sí, pero resultoume curioso ese detalle. Resultoume moi curioso. Por exemplo, causame moita tristeza no programa, no currículo de lingua galega. Pois hai unha parte que é precisamente o achegamento do mundo lusófono. Vale? Que aprendan, que busquen recursos en portugués, que coñezan páxinas portuguesas, programas portugueses, é dicir, un achegamento ao mundo da lusofonía. Cáusame moitísima tristeza o rexeitamento que hai, moitas veces, o rexeitamento inicial que hai. Eu, por exemplo, en ITI hai tarefas que van con vídeos en portugués. Eu eses vídeos non os teño en galego, pero sí que os teño en portugués. E inicialmente, Pilar. Digo, bueno, se logo non entendes, non te preocupes. É quanto xo que non entendas. Conste que... Claro, descobren que sí que entende, que todo... Pero inicialmente, non sabes... É algo que me causa moita tristeza. Dinos aquí, Borxa, que uns dos achegamentos á lusofonía pode ser a serie de Auga Seca, que está en HBO, e máis a miniserie dos Castros. Pode ser. Sí, pode ser. Digo, conste... ou agora mesmo está o Rubén Ríos nunha serie portuguesa. Pois non sabía, pero ole por Rubén Ríos, está traballando ben aí. Que te des a serie, as series de Rubén Ríos, Camiñantes do Noso e a de...
Eso xa usei eu na aula. Hai un material. Tedes ese material e mesmo a do Camiño Vello locutada por Luis Iglesia. Un primor tamén de sei. Eu vereina Borxa cando vai a facer o Camiño Vello dende Ribadeo, o sea, dende Vegadeo, Fareino, pois hei de ver esa serie e hei de facer o camiño de Santiago polo Vello. Ese tipo de obras son interesantes polo que son en sí, pero logo tamén eu falo desde o punto de vista didáctico. Son un material didáctico maravilloso e que non podes conseguir de outra maneira. Algo que entre as cousas boas que imos quitar do confinamento foi todos estes materiais que están saindo a través das producións que se fixeron durante o confinamento, a través, por exemplo, do fondo este de cultura, do fondo 21. Eu sigo moito a Cale de Política Lingüística. Hai agora unha cantidade de materiais que son aproveitables, directamente aproveitables para a aula. Sí. Increíble, increíble. E por desgraza, se non tivese habido confinamento, creo que tardaríamos moitos anos en ter un nivel de producción así deste tipo de materiais. Ou mesmo non teríamos. Ou mesmo non teríamos, porque sen ir máis lonxe, digocho así, sen ir máis lonxe, se non tivéramos tido confinamento, eu non faría nin os xogos, nin as conversas, nin a lista. Home, aulas galegas non teria existido sen o confinamento, por exemplo. Claro, non habería a metade das clases virtuais que se fixeron. Iniciativas que houve. Claro, claro. Entón, estamos nunha época a nivel de creación de vacas Pablo, gordas. Digo a Cale, e di Borxa, e ademais é un material que non adoitas a topar en redes. Efectivamente. Claro, claro, pero que Orgullo Galego naceu despois do verán. Xa fora a pandemia, xa caéramos, xa volveramos a entrar outra vez en confinamento e naceu eso, no, Borxa, corríxeme, Orgullo Galego en YouTube, digo, non Orgullo Galego en Facebook e en Instagram e por aí, sino en YouTube. Orgullo Galego está dando un salto maravilloso, dende a miña perspectiva, un salto maravilloso, e creo que das cousas que chegan para quedar, oxalá. Sí, para quedar moito tempo. Que non pare nunca esta roda. Falaba eu no falangullo este que fixemos no Mancomún Podcast que hai unha roda de inercia agora mesmo, un volante de inercia aí dando voltas e xirando e aguantando esta arrancada que houve no confinamento, non? E que non pare nunca. Que a min o que máis raiva me daba é ver cando chegan determinadas datas e para todo, sabes, todo o mundo para, acomódase, por exemplo, no verán a xente non fai vídeos, sabes, mola. Isto é outra cousa. Claro, claro. Entón, non sei, falabas antes de que canto tempo había dunha conversa, no, de que ninguén conversaba, sí. E tal. Xa había en castelán, pero en galego non vía estas conversas. Sí que vexo entrevistas máis radiofónicas, non? Eu moitas veces a muller dime: falas moito. Digo eu, pero é que é unha conversa, que non é unha entrevista propiamente dita, é unha falada que eu teño, falolle de min á persoa que ven e esa persoa farame de ela a min, non? É un intercambio, non é realmente solo. Está moi ben que expliques a diferenza, porque sí que teño visto esa crítica, efectivamente, é que non é o mesmo unha entrevista que unha conversa. Claro. Primeiro, unha conversa vai cara onde a leven. Sí, de feito, eu poido ter aquí unha guía, pero é unha guía para que se crea un momento de silencio, pois poder ter cara onde encamiñar. De feito, ainda teño tres puntos aquí que tocar. Pero en momentos de silencio tivemos pouco. Pero que é iso? Que realmente é unha conversa. E as conversas canto duran? O que teñan que durar. É dicir, cando, por exemplo, eu vin que a de Luis estaba a tocar final, cando fixemos os dous, bueno,
sabes? Sí, pero vos marcaste dúas horas, ¿eh? Claro, e aínda despois, por iso, e aínda despois do bueno hubo 17 minutos que fixo este final da conversa porque que é unha traca final aí, Luis, preparada. Que é brutal, o sea, o final da conversa a min pareceume brutal e iso que xa pintaba a fin, xa era en plan. Bueno, Luis, pois moitas grazas por vir. Deixasme dicir unha cousa máis. E aí comezou 17 minutos máis. Unha cousa. Claro. Pero que iso, non? Hai que diferenciar moito entre unha entrevista, que é o que están facendo moita xente, e moi ben, por certo, gústame moito, moitísimo as entrevistas de Vagón 91, as entrevistas de Vagón 91, as de Café Derby. Vagón 91, está por entrar. Pues está por entrar nas canles da Lobeira. No, pois non teño, eso non controlo, Vagón 91. Vagón 91 ten podcast tamén, Ten podcast. Gústame moito, pero son entrevistas, non hai pouca conversa, pouco rollo e eu penso que teño cousas que contar, sabes? A min non me chama ninguén, pero eu penso que teño moitas cousas que contar. Ou non sei, iso parece a min, eu teño moito mundo, joder. No, a ver, ti tes aventuras para moito podcast, para moito podcast. Logo, aparte, tes unha trayectoria vital moi curiosa, non? Sí. Polo pouco que fun vendo, que se afasta un pouquiño do que é habitual. É curiosa, non sei canta xente pode dicir que leu, non sei canta xente, e isto é primicia. Bueno, primicia non sei, é que falo tanto. Primicias todos os días. Falo tanto. Primicias cada día que no, falo. No, pero espérate, porque falo tanto que non sei se xa o contei, que o diga alguén se sabe se xa o contei ou non, pero canta xente poderá dicir que leu relatos dun náufrago na cuberta dun barco co sol de medianoite, no gran sol, co sol de medianoite en verán ás 3 da mañá. A ver, claro, eso que pois moi difícil de superar. Así non hai maneira. Así non hai maneira. Porque digo, a ver, vou montar aquí un podcast, pero non, porque a ver. No, iso non hai que facer nunca. Iso non hai que facer nunca. Cando eu, e isto é un consello que vos dou, isto é un consello que vos dou a todas e todos os que teñades nalgún momento. Hola, Laura, moitas grazas polo seguimento. É un consello que lle dou. Das de arrepentir. Sí, é un consello que lle dou a todo mundo que se plantexe en algún momento desenvolver unha idea, que a desenvolva. Eso de, e quen son eu para falar? Mira, ti eres ti, era o que me dicía Luis tamén, ¿no? Nesta traca final, unha das cousas que me dicía Luis decía, dá o teu punto de vista, porque o mellor non eres experto, pero os expertos o mellor non tocan eses puntos nos que ti necesitaxe axuda. Mira, Frank, iso que estou fartando de decirle aos profes e as profesoras, decir, que non queren compartir os seus recursos porque me din, ai, Pilar, é que isto fai no calquera. Eu, sí, fai no calquera, pero non o comparte ninguén. Chámame fachendoso. Chámame fachendoso, Eva. Xa lle berrarei. Mañá berrolle. Mira, vou xe dicir unha cousa. Dicía eu, que calada está Eva. Que calada está Eva. Eu dicía, xa hai dúas opcións. Que marchase co jato por aí ou fose visitar algún veciño. Está agardando pa mañá. Claro. Está preparando. Saudos aos veciños, Eva. Eva, teño que dicir que eu non vin aínda o vídeo, vereino cando acabe. Eva sacou novo vídeo, Eva Patiño, na súa canle de YouTube, podes pasar a velo. Non quere que vexa moita xente, entón non pasedes moitos, vale? De no, dos nove que estamos aquí, nada máis. Claro, dos nove que estamos aquí pasade tres, na máis. A velo despois cando acabemos a conversa, pasade tres ou catro, non pasade todos que non quere que vexa moita xente. Entón, falábamos, no, da diferencia entre conversas e entrevistas. E isto para min é unha conversa. Non sei se te expresa por ir cear. Eu fixen os deberes. Eu fixen os deberes xa. Vou dicir unha cousa. Mira, vou confesar aquí un pecado íntimo. Eu quero ver o programa de Rocío Carrasco. Ai, Dios, a que hora é? Ás 10 da noite. Ah, son 48. Sí, señora.
Levamos unha hora 48, que dicías, dúas horas con Luis Iglesias. Pois pues mira, pa aí. Ou igualar a Luis Iglesias, non me podes creer. Ahora, si queres, bueno, si queres, tomamos aire. E love con Luis Iglesias. Sí, si queres, tomamos aire agora e colles e dísme, permítesme dicir unha última cousa? E tirámonos xa ás 10:00. No. Pensei en ter traca final, pero dixen, no. Por min... Creo que Luis Iglesias fixo moi ben. Pareceu moi ben, moi gustoume moito esa última intervención de Luis Iglesias. Sí, a min gustoume porque é moi foron unhas verbas moi conciliadoras, non si. Sí. Eu penso que foi moi conciliador escoitar decir, deixémonos de pelexar, non, deixémonos. A min deronme unha resposta un día dos que compartín a proposta de Twitch en galego para firmar polo galego en Twitch, deu-me unha resposta un rapaz de que en plan, o galego xa está na súa vertente internacional. E non é galego, é portugués. Sabes, a mí non me pasa que o portugués sexa galego internacional. Eu sinto, pero galego é galego. Nin é español, nin é portugués. É galego, é unha lingua. Eu creo que neste tema non me vou meter onde me chamo. E ao final vou me meter onde me chamo. Aí, teño moito gancho, Eu creo que neste tema debemos centrarnos, evidente, no que nos une en vez de no que nos afasta. Tendemos a pensar que a sociedade é Twitter ou é Twitch. E non, é para nada. No, claro que no, eso é un sesgo. Ese tema o que se dedica tanto tempo, non a cuestión normativa, por exemplo, o que se dedica tanto tempo en Twitter, por exemplo, a nivel social, non existe. Que non está neste tema, realmente creo que ten bastante pouca importancia. Sí. Eu non digo que non sexa un tema importante, eu son lingüista, para min é un tema importante. Agora, eu creo que podemos convivir perfectamente e centrarnos no verdadeiramente importante. E o verdadeiramente importante é que non estamos perdendo falantes. É dicir, o verdadeiramente importante é que a xente nova non fala galego. Sí. Entón, estar dedicando esforzos a non construir, eu creo que é un luxo que non nos podemos permitir. É a miña opinión, e de verdade, con todo o respeto as persoas que defenden diferentes opcións normativas, creo que un luxo que non nos podemos permitir. Que realmente é moi loable. Sen belixerancia ninguna. É moi loable. Digo, é moi loable tanto o traballo da Agal, como o traballo do Cotenol, como o traballo da Mesa, como o traballo dos filólogos e filólogas que están facendo activismo polo galego. No, ti sabes do que falo, que eres activista da lingua. É moi loable. Pero que quizáis caise moito nese enfrentamento de a miña opción é mellor que a túa. Sabes, non pôr en valor o común entre as dúas opcións, que é ao final pôr en valor a lingua. A ver, é que eu vexo que é o que teño en común co resto da xente, co resto desta comunidade, é que todos queremos que o galego vaya para arriba. Bicho que nos di Xangue F, que di, mudeuse a unha cidade e é case a única da súa idade que fala galego. Pois esa é a tristeza. Non, Xan, o que pasa aquí ainda non atopaches o resto da xente de que fala galego combatido a tua idade. Pode ser, pode ser. É importante crear os espazos. Crear os espazos para falar. Bueno, houve alguén que descubreu a chave. Oxe, grazas a que comentamos aquí. Que me parece un contido brutal e que non é coñecido. Hai moito profesorado que non coñece a chave. É que eu flipei cando fixo Fátima Prego, además, foi o de Fátima Prego que fixo o vídeo este de TikTok poñendo en valor, no, todas as ferramentas. E tal, falou do galego.eu, de e cale a outra, bueno, non me acordo, do portal da USC, de
de todas estas cousas e non mencionou a Xavi, dixen eu. O galego.eu, ai Vitoria, aí tamén temos que dar o galego. Mira, de o galego.eu saíron case a maioría das dos xogos da Lobeira. Son vídeos, perfectamente podería collelos, quitalos de YouTube e darlos ao galego.eu, todos os que coinciden, o que pasa que non teño anotado cales son. Aí tes unha entrevista, Fran. Sí. Aí tes unha entrevista moi bonita. E ti tes o contacto desa entrevista? Teño contacto cando queiras. Pois, máis, mira, pois ponme en contacto. Inda non os desvirtualicei. Que dis? O que o es. O que hoxe. Iba a che dicir que me deixaras unha pregunta, porque dentro de 15 días a esta mesma hora, sobre as 8, bueno, a esta mesma hora xa no, que son case as 10, ás 8 da tarde, sí, teremos con nós a Anxos. Eu non podo creer que pasasen dúas horas. Pero é que é unha conversa, por iso, porque escoitas, sí, sí, falas e líaste. E eu sempre que lle digo a muller, vou a Carballo tomar un café con Eva. E ao final, entre que fun casi unha hora para ir o café, mas casi unha hora para voltar, casi non chego para comer. Pois digo, temos para dentro de 15 días aquí no Twitch, nas conversas da Lobeira, tamén hai que facer quedadas cando se poida. Pois temos a Anxos Sobrino, presidenta da Cotenol, no? Esa non me perdo eu, É a presidenta da Coordinadora de Traballadores pola Normalización da Lingua, non é? Sí. Ben, pois imos falar longo e tendido con ela, porque foi unha das primeiras Pilar, dinos aquí se Pablo, se Pilar vai vir o churrasco da Lobeira. Eu penso que sí, a convidada tena. Ainda non me convidou. A convidada tedela, todos os que pasastes polas conversas da Lobeira, estades convidados a Lobeira a comer un churrasco. Eso sí, hai que avisar con tempo para ver cantos porcos hai que despezar. E para as veganas e os veganos que queiran vir, pois tamén facemos unhas berenxeniñas, uns cabaciñas. Eu son de chourizo, decir, o churrasco de crioulo, o vermello non. O vermello non. Tamén. Facémolo, Pablo, unha macro churrascada na Lobeira. Sitio onde aparcar sobra, Teño campón eu ali. Quitamos o pastor das vacas e hai campón aberto. Hai que falar das cousas interesantes. Sí. Daqui ten que haber un compromiso de xuntanza do Twitch galego. Sí, ou mesmo do YouTube en galego, que ainda non se falou do YouTube en galego, hai Twitch en galego, hai Insta en galego, hai Twitter en galego, e Gali Twitter incluso, pero non hai nada de YouTube. Hai que ir facendo comunidade de YouTube en galego. Non, digo eu. Mira, dixen, se non teño tempo para falar de máis, sí que quero que saia o nome de Prado Rúa hoxe. Sí, fixeron unha entrevista, víchela. Porque, Caldis. A da Voz. Non a lingua. É curiosa, porque é unha entrevista na Voz de Ourense en galego, ollo, Ollo, é un datazo, Porque é unha figura que era moi necesaria. Alguén como Prado Rúa era moi necesario. Era moi necesario. É un referente para a mocidade que non tiñamos en galego. Sí, porque non somos, non sei se vedes, non somos como chamas traio hoxe ondulados os rizos, que sería de min sen Prado Rúa? Nin os rizos tería ben postos. Está ben iso. Pero sí que é certo, sí que é certo que fai falla. Que vive a todos. Fai falla xente para xente máis nova, non? Porque por moito que eu me esforce, nunca vou falar o mesmo idioma cun rapaz de 15, 16 anos. Xa non estou nesa onda. E podo intentar facer contido para cando ese rapaz pos medre, atopará o meu contido e dirá, mira que guai e tal, pero... Non podemos pretender ser o que non somos. No, eso está claro. Mira, eu sempre recordo cando era nova... Vas ter que poñer o rebobina pa Carrasco, Ai. Mira, foi unha boa conferencia. E pasou daquela Pilar García Negro con un maletín, non? Comentei eu cunha amiga. Ai, mira, esa señora e tal, bueno, tal, a ver que cousas interesantes nos conta. Bueno,
falando de señora. E hai un par de anos fundar unha conferencia a Cidade da Cultura, que nunca tal me vira nun escenario tan potente. E cando ia, xusto cando ia entrando, claro, levaba un maletín na man, e vin ali unhas rapazas que me miraban. E desto hai veces na vida en que constatas o paso do tempo, non? E mireinas, mirei como me miraban e dixen: "Ai, que joderse, eu son a señora do maletín." Entón, que horror. Que horror, por eso, non podes pretender. Sempre doi, sempre doi a primeira vez que che tratan de usted e che din: "Señor, me pasa la pelota." Sempre doi ese. O que eu son unha persoa que lle encanta cumprir anos, eh? Eu levo moi, eu digo, sempre digo alternativa. A mí tamén. Xa o dixen en Instagram, xa o dixen en Instagram no seu momento, que eu cada vez que me sae unha cana fago unha festa, porque digo: "Dios, pero estou me poñendo, como dir a miña Lucía di, estáste poñendo madurito interesante." Interesante. Estou me poñendo madurito interesante e mola. A min mola, a mí non me deprime cumprir anos. De feito sempre non, a min tampouco. O meu peluqueiro, que está máis calvo que a min, dime, eu dígolle sempre: "David, tío, eu o día que falte máis pelo aquí, xa non hai moito, pero o día que falte máis pelo, rapo todo e acabamos rápido." E como digo eu, paso yo disco pa que brille e carretera. E dimo: "No, hombre, no. Dime o tipo, no, de aquí de Madrid, dime: "No, hombre, no, aí un calla cuatro pelos, si están bien arreglados e bien peinados, vas hecho un dandy." E dixen eu: Esa é a historia, ¿no? Pois pues, si, sí, non se pode sobre todo ademais as persoas que non temos fillos, aí temos unha dificultade engadida a hora, sí, de conectar tamén coa xente, sí, nova, porque os fillos obrigante a estar no mundo, a estar actualizado no mundo. Os que non temos fillos temos que facer, sí, un sobreesforzo. Bueno, conste que a min axudoume moito o ter xente moi menuda por debaixo de min, sabes, as miñas ordes. Entón, sí que é certo, cando mandas a rapaces de 18, 19, 20 anos, poñenche moito no mundo, claro, tamén. E moitas veces de dicirme: "Joder, jefe, no tiene esta aplicación instalada en el móvil, pero usted no está a la última." Claro. E aí axúdache moito. Que se leva? Ven, claro, que temos aí? Sí, novidades. Pero eso está moi ben, axuda moito iso, eh? A min polo menos, e é algo que voto de menos. O que fardo é co Twitch en galego, o que fardo é co Twitch en galego. Estás en todas as halladas, eh? Que eu teño ido da de Brais do Val, a do outro e aparecer Val, Pilar, David, en todos os lados aí. A rapaza está dos videoxogos, como é Mars Marceline. Oh, sí, bueno, mola moito. Dende na diáspora, eh? Mars Marceline é unha das que está na diáspora. Carmela Cela, Mars Marceline, están na diáspora esa xente. Que máis? Bueno, Antón. Teño que decir Antón que, Ino Wall. Que fala, o que comentábamos antes, en Xebre. É dicir, o que estivo antes ao principio aquí, home, o primeiro rapaz que saudamos. Fieiro, Miguel. Ah, Miguel. Eu teño que dicir que eu sinto eso que sentía na cal de Galiza do IRC hispano hai 30 anos, pode ser. Está Reisbas, está Gabi, está toda esa xente. Camaradería, ese tratarse ben todo o mundo, de estar de boa onda, non? De bo ambiente que hai. Sí, sí, que sí, é unha, sí, gozada. É unha gozada. Bueno, isto vai tocando o seu fin, eh? Levamos dúas horas. Alongar as cousas máis do que levamos 2 horas e 2 minutos. Isto con Eva sería un suplicio xa, porque Eva mira o reloxo, en canto vai hora e 20 xa di: "Eu mañá madrugo, eh?" Bueno, claro, Eva ten as súas cousas. Claro. Entón, isto porque hoxe xa, de feito, xa nos estamos quedando sen visualizadores, sen espectadores. Xa empezou o rocito. Ai, Dios, que baixón. Digo, claro, se chegastes ata aquí, moita paciencia. Se chegastes ata aquí, sodes uns cracks. Vou vos amosar algo en fronte da de premio. Que carallo. Veña, sí. Vou vos amosar algo que está por vir, vale? Teño en pendentes. Vale, a ver se carga. Agora non vai querer cargar.
Ahora. Ben, vou volo ensinar en fronte da miña... Mira, mira, Eva, foron ver o meu vídeo, se calaras... É máis xente que ha de ir ver, Eva. É máis xente que ha de ir ver. Vou volo ensinar en fronte da miña cara, así rapidiño, vale? Vai vos salir... No, en fronte da de Pilar ten que ser. Vale, iso é o que preparei para o primeiro aniversario da lista das 50 do YouTube. Non sei se o estás vendo, Pilar. Sí, pero sí, é o logo das 50 do YouTube, basicamente, do YouTube da Lobeira, vale, parecido así. Cos nomes de todas as canles que sa... Cósmico. Claro, cos nomes de todas as canles que saíron nalgún momento neste ano de lista das 50 do YouTube. Iso estuve no facendo onte toda a noite. Que bonito. Agardo que sexa do agrado da peña. Esta, eu xa vin onte. A ver, unha cousa é que sexa enchufada e outra cousa é que presumas. Si, ai, Eva, claro, porque a Eva mandeillo por WhatsApp. Claro. Claro. Bueno, Pilar, toca o seu fin isto. Se queres, escoita, se queres alongamos ata os 2 minutos, hasta as 2 horas 8 minutos para gañarlle un a Luis, para gañarlle a Luis. Por favor, bueno. Pero bueno, non sei que facer de iso a Luis coquearme. Non, aparte non sería nin sequera sería a conversa máis longa, non foi a de Luis a máis longa, foi a de Capelán. A de Pepe Capelán foron sí, alguna, efectivamente, 2 horas 11 minutos foron. Que era máis porque ata estive mirando e dicindo, bueno, a ver, normalmente canto duran, porque non me gusta tampouco forzar, no, a ver, as conversas teñen a súa duración, é dicir, que non moi feo cando estás aí forzando unha conversa e iache dicir Iache dicir a última pregunta que tiña aquí anotada. A ver. No, bueno, non era. Sí, sí, era a última pregunta que era que che parece o que estamos facendo Eva máis eu, no? Os xoves. Que te sintas libre de se metemos algún gambazo garrafal destos de dicir unha barbaridade, que por favor que non lo fagas saber. Mira, eu por lo menos a mí, eu falo por mí. Paso moi mal. Paso moi mal porque que, claro, eu, sabes, son muda, non? Son muda. Entón non me dá vida porque que aquí quería decir isto porque que, teremos que convidarte as nosas conversas. O día que falemos xa me estrenei, non che digo que... Claro, o día que falemos do ensino, porque chegaremos ao ensino. Ah, no, home, eu quero falar de cousas divertidas. Ah, no, cousas divertidas. Da lingua nin do ensino. No, de lingua falamos sempre, bueno, porque Eva dixo que falábamos do galego. Bueno, sexo tampouco, De sexo tampouco me convidedes. Pero podemos convidarte cando falemos de, eu que sei, Wikipedia, por exemplo, ou de fotografía. De calquera tema. A ver, por certo, quero animar, a ver se se me anima alguén, a montar unha canle, un tweet para facer e que fagan unhas tertulias falando de series. Algo hai, pero pouquiño, por favor. A ver, xentiña, xuntádevos. Facémolo, Pilar, eu apúntome aquí a un bombardeo, A ver, eu xa estou en moita, non podo, hai un compromiso de tope. Eu teño aí un argumento médico de... Se lle digo a Lucía, mira, se lle digo a Lucía que me meto en algo máis... Eu non sei xa que pasa. Pero que aí a cousa é que estás enfocando mal. Eu dixenlle, no, conste, escoita. A Lucía gusta a serie. Buah, molanlle moito. E eu dixenlle, tía, un podcast, non tes que sair. Só sai o teu audio. Poño a gravadora aquí no medio e falamos o que falamos ti máis eu sempre. Que a verdade, nos poñemoslle ata motes aos actores. Porque na miña casa non existe Morgan Freeman. Existe Lina Morgan Freeman. E así constantemente. O sea, Gerald Butler, non é Gerald Butler, é Leónidas. Na miña casa é Leónidas. E de que vai Asalto a la Casa Blanca? De que Leónidas é o guardafaldas do presidente. É así, a explicación é esa. E temos a Ángela Channing Tatum, que é outro ator moi famoso. Entonces, todas estas cousas perdedes bolas porque Lucía non quere.
Lucía non quero. A ver, aquí o problema está sendo Lucía. Eu estou vendo. Pero quero lle, pero quero lle ben. Temos que facer unha campaniña porque un Patreon. Temos que facer un Patreon para comprarlle unha careta. No, no, pero de verdade, o das series sí que un contido que eu voto moito de menos. Di aquí dos do rei, Matthew Mecajonacona. Ai Dios. Tu, Eva, vai anotando, a, temos que facer un asasino, Blacklist. A ver, claro. Este, sí, sí, vale, sí, sí. Temos que facer tal día, sí. Fálase de tal serie. Ah, veña, pois pues unha recomendación de serie non galega e non en galego, pero que hai que ver, Una Bomber, se si non a vistes. De Una Bomber, non no me acordo agora. Está moi ben, é basada en feitos reais dun Nacho que mandaba bombas en cartas e aparatos explosivos e todo o rollo, e é a historia de como o cachan. Onde está esa? En Netflix. Onde está esa? Netflix. En Netflix, Una, sí, Bomber. Una Bomber, que é de así de toda a movida legal de como o colleron e todo o rollo, non? Un axente do FBI que foi o que investigou e todo o tema. Está moi guai. A mí encantame todo de que de xuizos, etcétera. Entonces veríais verías a de Mente Criminal e todas estas, non? Home, sí, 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 sí. E logo pues, tamén agora de o que ai, Dios mío, en que hora nos vamos a poñer aquí? Como se chama? En Prime, meten series históricas. E cal estás vendo? Bueno, mira, no me estoy volviendo a papar toda a de Ley y Orden. ¿Qué dices, tío? O que os. Me cago en tal. Mira, nos tiñamos nas navegacións, había xente que traía os pendrives ou os discos duros con, sí, series, ¿no? E facíamos, claro, por exemplo, facíamos o monográfico de Ally McBeal, o monográfico de tal, o monográfico, McBeal, o monográfico de cual. Pero é que chegou un punto de que vimos, eu coido que vimos todas as series que hai de Star Trek en continuo, dende a primeiro capítulo ata a última que fixeron. Pois víramola. É que digo, é que nunca lle dei a oportunidade a Bonda, non sabes desto que dis. É que se non che mola, se non che mola a ciencia ficción tampouco te chama. Pero na, non é o meu. Claro, a ti mola che máis de casos legais e cousas destas. Si, si, o son. A mí, sen embargo, mólame moito a de, non me acordo agora o nome, pero é sobre un litixio entre a Terra, Marte e o cinturón de asteroides, que hai tres poboacións ben diferenciadas en cada un dos sitios, non? E litigan entre eles, entón logo, está moi guai, gustame moito. Vampiros. No. Esas gustan ya a Lucía, esas son as que lle gustan a Lucía. E despois E despois ve moitas series destas coreanas, xaponesas e chinesas que son destas series xuvenís, vale, de tipo coñece tipa e quérense a morrer, logo teñen un desencanto e logo volvense a querer. Logo a min gustame así tamén o que lle chamo eu serie de chicas. Eu hai series que lle chamo biche Póker de Reinas. Non. Apunta, apunta, Póker de Reinas. Pero non me tiña boa pinta. Pa botar unha risa, é tipo Las Chicas de Oro. A min lembrame moito a Las Chicas de Oro. E faime moita gracia, en serio, teñen cousas moi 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 graciosas. Sí, sí, dos do rei, sí, coreanos, coreanos subtitulados en inglés. Sí, sí, eso é o que teño de fondo cando edito as listas e cousas destas. Dime, dime, ademais el veredicto. Ademais a frase é a seguinte, é: "Que vas a editar?" Sí. Sí. Pois poño chinos. Ademais é así. "Que vas a editar?" Sí, pois poño chinos. Sí, o sea, entón, teño tempo para eu poño-me a editar e ela ve dous ou tres capítulos de chinos e carretera. Eu son moito de series, sempre fun. E logo de cine en branco e negro. Pero cine, a ver, eu son destas de Bette Davis, Ava Gardner, de esa época. Teño eu, agora cando cortemos, vou poñer El Golpe de Paul Newman e Robert Redford. A ver se aparte se me pega algo de guapura, deses sí, dous galáns. Meteronme ganas os rapaces de... De onde foi? Quen foi? No, creo que foi Peche Perimetral, que fixeron un programa sobre pelis. No, foi Gurrucho de Vodcas, que fixo un programa sobre pelis de roubos. Creo que foi Gurrucho de Vodcas. E máis, mira, por si o ve alguén que nunca se sabe. Eu hai unha serie que se chamaba Vida de Estudiante,
que era dun estudante de dereito. Claro, tiña esa serie, imagina, era o meu era claro, o que ti querías ser. Que había un profe además que era malísimo, que era un profe típico, profe creo que era de dereito romano. Sí, está dicindo Pablo que temos récord, ¿eh? Temos récord, 2 horas 13, 2 horas 13. Buah, 2 horas 13, bueno, sí. Bueno. Temos récord. Imagina, non podía ser menos. Non podía ser menos a primeira, claro, non podía ser menos. El récord de tempo. Sí, sí. Pois Vida de Estudiante, por favor, se alguén a consegue, porque é a serie da miña vida e non a topo. Atopei. E mirachen nos arquivos da Meiga, si está. Bueno, nos arquivos da Meiga, coñeces os arquivos da Meiga? No. Hai unha páxina que se chama os arquivos da Meiga, que, bueno, non sei se pode dicir moito por aquí, porque teñen mogollón de pelis, series e anime e dibuxos e todo disto subtituladas ao galego, todas as que foron saindo por aí. Ah, no, xa non aspiro a topala en galego. Eu aspiro a topala dobrado a castelán, xa me vale. E se chama o meu inglés non Vida de Estudiante. Vale. E atopei un capítulo en YouTube en inglés. Pois esa serie sí que de verdade, eu quedaría eu por poder volver a ver esa serie. Sí, eu de vez en cando gústame volver a ver así cousas de outras épocas, así dame moito, reláxame moito. Sí, home, a ver, porque xa aparte xa coñeces. Entón, aparte esa é das que podes poñer pero, cando estás facendo outra cousa. No, pero vexas es como a primeira vez, ¿eh? De Flocos de Millo e todo. Bueno, non son de Flocos de Millo, pero sí, eu son de moi de tamén de o cine moi bo para chorar. E hai momentos en que un chora, queda moi agustiño, acumulas tensións. Pos unha boa peli, eu me poño as sabes, memorias de sabes que a utilicei eu para facer iso. Ademais coa finalidade, non, cal usei no seu momento, coa finalidade de desafogarme e de pegar unha chorada do 15, sí. Mar adentro. Oh, bueno, con Mar adentro choras, efectivamente. Pero eso xa é capítulo, podemos la poñer no number one de chorar. Pero que relaxado, Salín. Esa, mira, esa. Vouche dar o top 3 de pelis de choros. A de Mar adentro. Mar adentro. Vale. E sí, vouche dar 4. Mar adentro. Vale. El jinete. Dis unha, eu digo outra. Eu, Memorias de África. Vale. El diario de Noah. O sea, coincido con Pablo. Boa, Diario de Noa, vale. Que bello es vivir. Jinete de ballenas. Ay, esa non a... Carallo, esa non a coñecías, eh. Pois eu chorei como unha madalena con esa peli. El jinete de ballenas é dunha nena que é a filla única dun xefe dunha tribu e ao parecer o heredeiro ten que ser varón, entón buscan a outro neno da tribu que non seña a filla do heredeiro do xefe. Bueno, unha movida, está moi guai. Spencer Tracy, El viejo y el mar. El viejo y el mar era. Sí, El viejo y el mar existe como peli. Sí. E eu... Pablo, La vida es bella, tamén xa compramos, vale, para chorar. E eu vou che dar outra, La milla verde. Nunca tanto chorei na miña vida. Sí. Nunca tanto chorei, pero que volvo a ver e volvo a botar a lagrimiña, Bueno, eu non a metería na lista, pero moita xente sei que metería, porque cando teño falado deste tema, a xente mete Titanic tamén. Nah, tamén Titanic de chorar, non. A lista de Schiller. É que aparte, Titanic non é de chorar dende o momento en que, dende que sae o barco, sabes que se vai hundir. Sabes que vai a fundir e que non van quedar moitos vivos. Entón, e sabes que ela queda viva, porque está contando a peli. E vese vir que el morre, sí. O sea, está lo vendo vir dende a metade da peli. Hai moita xente que sí que xa inclúe mesmo das primeiras, eh? Eu tampouco. Non poría pa chorar. Por exemplo, A lista de Schiller eu tamén chorei. Eu non, ves? É que a min as pelis bélicas pásame un rollo, que son moi críticos con elas. De formación profesional, claro. É como un médico vendo pelis de médicos, non? Claro. Pois entón, e xa si me tocan a lista de Schindler, no, pero si me tocan cousas da Marina, xa aí sí que me mira Lucía e me di que, no, eso no, no. E entón eu vin Battleship e iba de gargallada en gargallada. Para min Battleship era unha comedia. A ver, esta que vai dun Alguien voló sobre el nido del cuco. Eu con esta chorei tamén. Sí.
No a Bin. Vine a empezar varias, no, vine a empezar varias veces, pero no acabei de ver. No, es una grandísima película. Y é unha peliculaza, Bin. Sabes que al Bin hai pouco que no a vira a de Pablo Rodríguez, mezco esas 20 Fran y Pilar y las mejores series de la Lobeira. A del Resplandor. Ah, no. El pianista también. Sí, el pianista es así de chorimiqueo, sí. Pero después no me veñen más. Yo tengo esas 4 o 5, ya te digo. Ah, y choré moito. ¿Con cal foi de Pixar? Que choré como una magdalena también. De animación, pero, ¿eh? Pero bueno, eu si quero chorar rápido, imagina, necesitas descargar rápido. No, aí poño mar Memorias adentro. Memorias de África, eu Memorias de África, ou si xa en plan máis caseiro me poño último capítulo de como se chama, Verano Azul, e xa eu salutino. Sí. Bueno, Pilar. Salutino. Con regalo para os máis fiéis, falando de series, dándonos o top 4, top 5, ensinando o deseño. Esto foi un bonus track. Sí, ensinando o deseño da camiseta que os do podcast no habades poder ver, pero ay, sí, sempre con Pablo, os, con ET tamén. Con ET, pero con ET eu chorei con 4 anos, que eu vin con 4 anos con ET. Mamá, di miña mãe que lle dixen, di miña nai que novo, es que horror. Eu teño 43, levasme 9. Ai, cantos anos che levo. Nove. Claro, non ten mérito que te digas que te alegra cumprir anos. Mérito teño. Pois di miña nai sempre o día, ademais, que a primeira película que me levou a ver foi ET. Disto falaremos vos, eu e a corte do director. Temos aí un proxecto en común para falar das pelis que eu vin e que marcaron a miña vida, vale? E el vai ir analizando esas pelis. Que vin no cine, e das poucas que vin no cine naquela época, recórdome que miña nai nos levara a ver, a mi irmán e a min, Superman. Que dis, tío? A primeira? Superman. A primeira. Non vai ser aquí. No, a primeira de Superman. E foi a primeira vez que fun ao cine. Eu, a primeira foi ET. E lembro que, ademais, eu, claro, eu son... Que diferenza? Claro, eu son da idade de Drew Barrymore, da nena. Sí, que despois foi atriz xa máis grande, pero a nena era da miña idade daquela, 4 anos. E claro, cando despiden a ET, que a nena empeza a chorar, di miña mãe que eu empecei a chorar, ves, chorei con ET tamén. Que eu empecei a chorar e mirei pa ela e dixenlle, "Mamá, por que se va?" E aí quedou a cousa. Porque se tiene que ir, Franchiño, tal, e aí quedou a cousa. Por favor, si eu son da época de La Casa de la Pradera. La Casa de la Pradera, eu vin a reposta xa. E Autopista hacia el Cielo, de Michael Landon. No, claro, pero eu vía cando os domingos, despois de comer, había que sentarse a ver, os vendres a ver el 1, 2, 3, e os domingos Dios, a ver La Casa de la Prada. Sabes que vou facer? Vou partir este capítulo, vou no partir por la metade, vou facer... Ala vai o meu récord. Vou facer unha recuncada, é que... No, que carallo, vou non poñer enteiro. Pero, ois, non fixeron os de MBA Mal Podcast, moi recomendable se vos queredes botar unhas risas. Non fixeron... Si, sí, me va mal, está moi ben, sí. Un programa en B, que lle chaman, que gravaron o que está fora de cámara, vale? E deixaron sen gravar os trozos do programa, sí, real. Pois fixeron un programa de 4 horas e pouco de podcast. De 4 horas e pouco. Aí son os 9 minutos. Que Fran escoitou seguidiño todo de pe a pa. Todo seguidiño. Sí, sí, moi recomendable. Bueno, eu vino. No, bueno, non é tempo, pero eu vino porque eu viaxo e nas viaxes son 6 horas e media, 7. Eu de verdade, agora mesmo non dou feito para escoitar todo o que me gustaría escoitar. Claro, pero que non... era o que lle dicía eu a Uxío hoxe, dicíalle, tes que perder cousas para gañar outras. Entón eu tiven que deixar de ver moitos vídeos de YouTube que a xente cree que vexo e non vexo, e moitas cousas. Eu sigo canles, pero xa non vexo tantos vídeos de YouTube como vías. Sigo vendo algúns e tal, e se hai algún podcast que sigo, intento ver o vídeo en vez de escoitar solamente o podcast, pero o que máis estou consumindo agora mesmo é radio enlatada, é podcast. Claro, non... porque é o máis cómodo, máis. Sí, porque eu aparte deixo o teléfono ali en riba da oficina e poño calquera programa de unha hora e pico cada vez que me vou ao paro, para non perder, e entón por ali ando, fago, pero traballo moito sentado diante dun ordenador, entón xa. É o rollo. Pero bueno, Pilar, iso,
Dios, dúas horas 22 minutos, 2 horas 23 minutos de conversa. E isto hai xente por aí. E isto, e grazas a Deus que isto non é Instagram, que o vídeo vai ir tal cual o vedes. E só lle vou poñer debaixo de Pilar un Pilar Ponte a Profa e debaixo miña un Fran da Lobeira. Fin, esa é a edición que vou facer desta volta. Perfecto. Traballando dunha vez, non 4 veces como antes. Entón, darche as grazas de novo. Estás convidada. Aquí, Fran, de verdade, foi un prazer. Un verdadeiro prazer. Tiña moitas ganas de falar contigo. Estás convidada. Sí, a verdade é que xa faláramos máis veces. Sí, jová. Xa faláramos máis veces. Xa formabas parte. De feito, colaborou Pilar, aquí donde a vedes, colaborou con ese cuestionario que moitos de vos respondestes na sobre a lista das 50 do YouTube, que propiciou o cambio que ides ver para a semana. E xa falara moitas veces contigo, pero non tivera tempo para falar todo o que quería falar contigo. No, que era o que falamos. Non faláramos nunca. Bueno, pois iso, moitas grazas por pasar pola Lobeira e o resto, pois dicirvos que nada, que isto sairá pois para a semana posiblemente en YouTube e en podcast. Bueno, en YouTube igual, no, en YouTube vou no editar primeiro. Vai sair para a semana en YouTube. Non edites, Fran. Iba a lanzar tal cual, pero no, vou no editar, porque son así de matao. E sairá. Non edites, Fran. No, vou no editar, vou no editar. Non me dedicate ese tempo a ver un capitulinho con Lucía. No, agora vou ver el golpe, pero logo xa verei a ver que fago. Pero vou no editar. Teño notada esta que dixeches. A da balea, a de jinete de ballenas. Moi recomendable, eh? Además mola moito. Mola, é unha tribu esquimal, medio esquimal aí. Está moi guai. Eu vou ver Jinete de Ballenas e ti vas ver El Golpe. Voló sobre el nido del cuco. No, el golpe vou ver. Bueno, pero despois outro día, non digo hoxe. Outro día vexo a de Alguén Voló sobre el nido del cuco e facemos review. facemos review na seguinte. Pilar, moitas grazas. E a vos nada máis dicirvos, mírame unha canle que estea transmitindo agora para facerlle unha raíz. Está recuncho por aí. Sí, espera. Digo xa agora, espera que poño isto en grande porque tiña aquí minimizado. Mira, está Balea Vermella, Miguel Fieiro, dos que teño eu así tal. Vamos a ir a Balea Vermella, vale, que xa que os contraprogramamos. Sí, a Balea Vermella. No, a ver, Miguel tamén, pero Balea Vermella faría mi ilusión. Balea, como é? Balea Vermella todo xunto. Balea Vermella todo xunto. Vale, vamos a darlle. E agora, se queredes, ímonos todos a ver a Balea Vermella e mandámoslle un... Que lles dicimos, Pilar? Que lles dicimos, os de Balea Vermella? Sí, que lles dicimos? Vaya, oh, están nos facendo eles un raid. Vou cancelar a raid. Non me fastidies. Sí. Bueno. Jo, bueno, moitas grazas polo raid a Balea Vermella con 12 participantes. Nos estábamos xa rematando e preparando unha raid a Balea Vermella e resulta que Balea Vermella nos fai unha raid a nós. Pois vaya por Deus tamén. Jo, pois que mágoa, porque nos estamos rematando e esas 12 posibles persoas, a donde as mandamos agora? Moi boas, Balea Vermella. Estábamos precisamente preparando unha raíz a Balea Vermella cando chegou a raíz de Balea Vermella. O sea, grazas, Islax, por unirte á comunidade lobeirista. Bueno, entón, non te arrepentirás. Dime, Pilar, a quen lle facemos a raíz entón? A ver, alguén pois, que eu agora aquí só vexo a Miguel. Vamos pa Miguel. Da xente que teño eu vexo a Miguel, nada máis. Como é Miguel Fieiro? Miguel Fieiro. Con maiúscula, Miguel. Non, con minúscula, pero creo que iso tanto ten, non? Non sei. Todo xunto, Miguel Fieiro. Sí, Miguel Fieiro, todo xunto. Fieiro. E vamoslle dar un ouveo ali, vale, a Miguel Fieiro. Entón damoslle aí a raíz, unímonos todos a raíz e imos pa de Miguel Fieiro decirlle hola. E Pilar, estás convidada todas as veces que queiras aquí. Veña, creo que hai de volver por esta taberna. Apertaza, ímonos de raíz.